comenzamos o pleno extraordinario que foi convocado para o día de hoxe. Antes de nada, decir que parece ser que hai algún tipo de problema que a convocatoria das comisións. A orden que dei de convocalas todas, parece que falta por convocar a de Cultura. Se falta por convocar a de Cultura, convocarémola hoxe extraordinaria urxente. Convocarémola porque é a que falta, porque ademais é a Constitución da mesma, porque non houve ainda antes ningún outro. Por tanto, convocarémola hoxe. Faltaba unha moción que había do BNG que non foi incluída porque iba nesa comisión. Por tanto, se está sin convocar, convocarémola. Hai que aclarar eso. Logo, con respecto á documentación que vos chega aos vosos correos electrónicos, parece ser que hai algún problema. Eu preguntei por qué. Algún de ustedes aínda non dou, creo que fuxes ti, aínda non tiñas o correo electrónico, décheo xa? A Manolito? Vale. Entón, faltaba o teu correo electrónico, o resto creo que está todo máis ou menos en orden. Informativas hai que aclarar, porque nesa comisión non hai ningún asunto para meter. Hai unha moción do bloque. Hai unha moción Claro. presentada en tempo e forma. Bo día. Hai unha moción do 28 de xuño, que dubido que haxa algunha moción presentada antes que esta por ningún grupo e que non está incluída na convocatoria, que é, concretamente, a que se pide a continuidade do peche das rúas, do 28 de xuño, por rexistro, e non será tan difícil, non será tan difícil incluíla. Por lo tanto, é bastante sorprendente que cheguen as comisións e non apareza esa moción. Non me la entregou o encargado do registro. Ben, en todo caso, estou dicindo que a Comisión de Cultura, que falta por convocar polo visto, eu dei orden de que se convocara, polo tanto debe haber algún desaxuste, eu dei orden de que se convocara, inda que fora sin ningún punto na orden do día, porque hai que constituíla, polo tanto, só para constituíla xa se tiña que convocar. Polo tanto, non creo que haxa ninguna intencionalidade, e agora, pois, xa con esta aclaración, que se incluya esa moción, non hai ningún tipo de problema. E logo, con respecto ao pleno ordinario, dicir que a Comisión Informativa, as comisións informativas tocan este luns, ás 5 da tarde, como habíamos quedado, e o pleno, pois, toca o 26, que é nunhas datas, o 26, ademais que venres, non? Co cal, moitos dos presentes, pois, me pediron a posibilidade, e eu dixen que íbamos falar no pleno, de pasar o luns en vez de ser o 26. Entón, o tema é que as comisións foran o luns e o pleno o luns seguinte, se non hai ningún problema. Non se pide. Eu digo algúns de ustedes. Pois non é posible. Pois, mira, non é... A ver, mira, vamos a ver. Vamos a ver, non se pide consenso para cambiar ordinario. A ver. Que ningún problema, que ademais aquí, según trato se nos dé, o vamos a dar, polo tanto vai ser recíproco, polo tanto, perdone, pero, a ver, non se preocupe que para iso, mira, quero aprobar un regulamento que estou traballando nel, a ver se vai vir para meter o mesmo regulamento que a Diputación, para, entre outras cosas, aclarar moitos dos temas que funcionan aquí. Mire, eu digo de cambiálo para o luns, si queremos todos. Perdón, pero déixeme falar. Pero, por favor, vamos a ver, Cristóbal. Déixeme falar. Mire, non pudemos pactar este pleno porque este pleno xo queríamos ter o venres pasado, pero non demos tido a documentación a tempo por culpa de que hai moitísimo traballo e isto está como está. E hai moita xente está de vacacións. E mire, o pleno do venres, que cando teña, vai a ir e moitas cousas que terían que vir a este, e que non veñen a este, e que veñen igual a outro, porque non nos dou tempo de preparalas, pero non porque non lle dedicáramos tempo, sino porque, técnicamente, que as ferramentas que temos non o demos preparado. Por lo tanto, moitas documentación que queríamos meter, queríamos tela completa para poder convocar ese punto na orde do día neste pleno, virá ao ordinario. Pero non se preocupen, porque eu aquí propoñes a vostedes que, se hai consenso, cambiamos o pleno do 26 para o día 1. Pero se non hai, non o cambiamos. Que lle parece? Pero vamos a ver, pero o pleno...
Bueno, os plenos... Señor presidente... Perdón, dou eu a palabra, vale. Non se preocupen, terán todos a oportunidade de falar, por lo tanto, vamos a determinar que é o que facemos co pleno de hoxe, e logo a continuación, se quereden, falamos do pleno. Se hai consenso, estamos todos de acordo, cámbiase do 26 por 1, se non hai consenso e non estamos todos de acordo, non se cambia. Así de sencillo. Por lo tanto, que vostede faga o que estima oportuno. Vamos co primeiro punto no orden do día. Perdón, pedín a palabra, sí. A ver, diga, ten a palabra. Sí, primeiro, quero dicir que na vez anterior que nos reunimos, por causa miña, cambiouse a hora ás 12 do anterior pleno que fixéramos, o cal agradezco o espírito constructivo en ese sentido. Punto 2, nos para o pleno, o sea, para ese luns que vostede propón, temos varios concelleiros que teñen problemas, polo tanto, pola nosa banda non quero dicir que non haxa consenso, pero pedimos que siga sendo o venres a data do pleno ordinario, de acordo? Ningún problema. Eu dixen que eu propoño, se hai consenso, algúns de ustedes nos pediron cambiar o pleno para o lunes. No, pero digo que se non hai consenso, non se cambia o pleno ordinario. Sempre estamos abertos a este tipo de... Por tanto, se non hai consenso, non se cambia. Perdón, non se preocupen vostedes. Señor presidente do pleno, estou dicindo con toda a educación, dicir que nos estamos receptivos sempre a este tipo de cambios, que os entendemos perfectamente, pero que para nos dase unha circunstancia que nos complica, de acordo? Pero sempre estamos abertos a este tipo de cambios. Nós tamén estamos sempre abertos a este tipo de cambios. Desde logo, os plenos extraordinarios, cando os que iramos facer, comunicaremos, nos vamos a pactar, xa o digo agora, pero xa lle explicaremos, non se preocupe, no pleno ordinario sabrá o que pasa con esta casa e o contubernio que temos aquí montado, que non foi culpa nosa. Por lo tanto, nós non nos quedou un euro en prácticamente ningunha partida. Entón, para funcionar esta casa, se convocamos este pleno extraordinario para hoxe, é porque non pode esperar máis, porque xa queríamoslo convocar para o venres pasado. Mellor dito, para o mércores pasado. E se ven hoxe, é precisamente porque non se dou tida a documentación antes, porque cos técnicos que temos ahora mesmo non foi posible facela antes, porque non dan máis. Así de sencillo. Vamos co punto 1. O punto 1 é o expediente de modificación de crédito para inversións na Escola Infantil Pontiñas. Ten a palabra a concelleira de Facenda, Raquel. Hola, bos días a todos. Ben, con este expediente o que pretendemos é xerar un crédito necesario para a preparación da aula de 1 e 2 anos. Isto o que comportaría sería unha ampliación da gardería e vai dar servicio a 13 usuarios máis. Ben por urxencia porque o que queremos facer é facer as obras en agosto para que a comezos do seguinte curso poida estar habilitada esta aula. Entonces, por iso traemos de forma urxente. Tamén con esta partida o que se van a facer é unhas obras de acondicionamento dunha aula e dun novo aseo, mercarase o mobiliario para converter a aula, para que sexa habilitada para os nenos, e acometeránse pequenas reparacións estéticas na mesma. E a cantidade que hoxe se destina ás garderías vai repercutir tamén nas arcas municipais, porque vai ser un desconto na aportación que o Concello ten que facer ás garderías que se fai anualmente. Nada máis. Moitas gracias. Turno de intervención, turno do Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra o señor Vilariño. Bo día. Vamos a ver. Eu entendo que o primeiro pleno da concelleira como concelleira de Facenda, entendo que ela seguro que non o fixo tampouco e o xinou, como é normal, quero dicir, con isto non lle digo nada malo, pero, hombre, vir con esta memoria xustificando a urxencia deste pleno, dos puntos que van aí, pois é, como mínimo, bastante pobre e pouco serio, non? Isto é unha declaración de intencións máis ben que unha xustificación de calquer tipo de urxencia. E digo isto porque eu dubido moitísimo que varios dos puntos que vayan aquí requiran de vir a un pleno extraordinario cando estamos falando que nunha semana vaise celebrar o pleno ordinario. Por lo tanto, nos aquí distinguimos dous puntos, non? E dos que non seguramente, estemos de acordo no conxunto deles, pero, por un lado, os puntos que poden ter urxencia e, por outro lado, os puntos que teñen uns a urxencia técnica, administrativa e outros a urxencia política.
E claro, a urxencia política para convocar un pleno extraordinario, pois como pouco, bastante pouco ético, como debatiremos ao longo deste pleno, non? Hai incluso algún punto que vostedes querían, perdón, como aparece na memoria, bueno, que debulla perfectamente cal era a intención que vostedes tiñan neste pleno, non? E concretamente, por exemplo, que quedou para o pleno ordinario, visto a convocatoria, pero que aparece na propia memoria que se axunta para este pleno como a limpeza puntual da estrutura exterior do edificio do Concello de Lalín. E claro, chegado a este punto, como é posible que a un pleno ordinario veña a este punto? Digo, cal é a urxencia deste punto? Non? Que aparece aquí na memoria. E claro, ningunha, porque evidentemente que a limpeza da fachada do Concello de Lalín poderá agardar a aprobarse, que non digo que non haxa que facela, nos non a fixemos en todo o mandato, pois nada, poderá agardar dentro dunha semana a súa aprobación. Entón digo eu, bueno, non creo que haxa un técnico nesta casa que sexa capaz de xustificar esa ausencia. Eu pensei para min, a ver quen lle xustifica. Hombre, e como non vai a ver? Claro, está o xefe de persoal que xustifica a ausencia, vamos, cunha argumentación que pasará os anales deste pleno, onde di que, claro, que se fixo a denominada Praza de Galicia, e iso, claro, levantou polvo, non? Pero iso que ten que ver con este pleno? É ordinario. Eu estou falando, a ver, é documentación que vostedes aportan para este pleno. Eu estou falando da documentación que a concelleira aporta a este pleno. Supoño que non será alucinante. Non, é unha errata na memoria. Podio corroborar o interventor. Eva, respetamos as palabras. Respetamos. Entón, eu falarei da documentación que se nos aporta e do que eu dubido, insisto, e que quero preguntar ao secretario interventor que den a súa opinión se todos estes puntos teñen urxencia para vir a un pleno extraordinario. E digo isto porque tamén penso que non costaba nada, porque, claro, vexo que no anterior pleno tamén se cambiou o horario porque alguén o solicitou. A nós nin se nos comentou. E vexo que neste pleno, a min, vamos, en absoluto se me comentou día nin hora e pódame creer que me senta bastante complicado vir hoxe aquí. Porque, claro, hai xente desta corporación que non ten esos salarios que aquí se aprobaron e, polo tanto, teñen vida que atender. E eu creo que iso, teñan maioría absoluta ou non, é doado de entender, e teñan maioría absoluta ou nós facíamolo así con vostedes, de consultarlo. Bueno. Sí. Nos consultábamos absolutamente todos os plenos. Sí que é certo. Sí que é certo. E insisto, no BNG non van ter ningún problema en poder cambiar os plenos cando a maioría lle vaya millor, por eso non teñan problema que nós non imos ser aí un estorbo, porque efectivamente un día por un, outro día por outro, pero iso é a cuestión, é así. Pero fíxense vostedes que é o fío do que estaba eu, como son capaces de xustificar o injustificable con e asinando o informe, que o informe está por aí, despois podemos falar máis del. Claro, e eu admito que vostedes teñen cualidades sanatorias, milagrosas, para que, bueno, a xente cure en función de cando se incorporan vostedes ao goberno ou non, e iso é algo importante, e iso é algo de mérito que hai que acreditarlo a vostedes, pero dai a asinar un tipo de informe é algo que a nós nos preocupa moitísimo pensar que 4 anos algún funcionario que papel vai ter neste Concello. Como é capaz de xustificar a urxencia da limpeza dunha fechada por unha semana? Eu supoño que cae daqui porque ou ben en intervención en secretaría xa se lle sacaron as cores e lle dixeron hasta aquí. E como digo isto, tamén me extraña que non fixeran o mesmo con algún do resto dos puntos que veñen aquí. E insisto, non pasaría nada se vostedes ergueran o teléfono e chamaran e nos explicaran a urxencia destes puntos, igual a entendíamos perfectamente e non pasaba nada. Eu creo que son cuestións de normalidade institucional e que beneficia en ambos sentidos e que eu tamén rogo que para o futuro pois non fagan ese mal uso desa maioría absoluta para evitar estos debates, non? E, home,
vostede non empeza o pleno dicindo textualmente non nos quedou un euro ningunha partida. Pero en que quedamos? Este goberno non gastou os cartos que tiña ou gastou todo? Eso é algo que lles escoitei a vostedes, e que non gastaron os cartos que tiñan. Isto é algo repetido por vostedes, esa falta de eficacia, falta de traballo, isto é algo que repetiron desde o primeiro día que foron oposición hasta agora que son goberno. Isto foi a súa estrategia. E eu entendo que gastar, eu falo ademais por min, gastar todos os cartos que ten na súa partida é bo, para iso están, para facer cousas para o povo. Por lo tanto, non será un argumento criticable que os concelleiros gasten os cartos que teñen na súa partida. O que é criticable é que non se gasten precisamente, non? Para iso están consignados para facer cousas para mellorar o povo, non? Por lo tanto, é xa un argumento que vamos fuxir del, digo, para non liala. E respecto ao primeiro punto, a ver, isto que é? O queren xustificar como que vostedes conseguiron isto cun escrito co 8/7 deste ano, lle mandaron a Xunta e que o conseguiron gracias a unha xestión de vostedes. Digo, porque explicará vostede isto tamén, ou a mí faime gracia vostede. A explicación que deron era a que facíamos nós nas comisións informativas, pero en pleno home. A concelleira de Facenda explicaba bastante mellor as cousas para entendelas. Eu entendo que isto, digo, é que teño dúbidas. Isto que traen aquí é isto que anunciaron que foi a reunión que vostedes tiveron e que conseguiron, non? Coa Xunta. Ou non? Digo, sí, non? Por favor, non respondes nada. Non lle expliques, vale, moi ben. Non, que fale que é que pedir explicacións é algo que lles ofende, é unha cousa rarísima. Temos turno de palabra despois. Vale, pois, non se preocupe, xa lle explicará a concelleira delegada. O normal é que o expliquen no primeiro turno, para eso, pero bueno, vamos xogar este xogo de trileros todos. Pois nada, pois a cuestión é que, claro, con data de 8/7/19, en virtude do escrito desta mesma data, o Concello de Limia comunica ao Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar a súa disponibilidade para acometer unha serie de actuacións para poñer en marcha unha nova unidade. Ustedes a verdade que son uns auténticas máquinas. Pois son unhas máquinas, hai tres opcións, que son unhas máquinas. E por unha carta e unha reunión que venden despois, obviamente a reunión a venden cando está pechado o acordo, ou no consorcio son uns ineptos, que non o descarto en absoluto, ou a terceira vía, que pola que aposto que son uns sectarios. E a terceira vía é a grave, non? Porque a terceira vía é a que estivo condenando as familias, os pais e nais deste concello ao longo de moitos anos a non ter este servizo. Un servizo demandado polo BNG en múltiples ocasións, e polo goberno tamén anterior. No Parlamento, neste pleno, e onde desde logo o seu partido, bueno, foime gracia, non? Porque no anterior pleno se nos chamou no sectario. Isto sí que é un exemplo de sectarismo e de utilización da administración como se a administración fora o partido, non? E esa forma de entender perversa que vostedes teñen das institucións. Pero é curioso, non? Ver como cando vostedes non gobernaban aquí tiñan castigado os pais e nais. Vai terminando, señor Vilariño, por favor. Sí, vou terminando. Os pais e nais deste pobo a non ter praza pública e a ter que gastar. A ver como lle explican vostedes tamén. Non expliquen que conseguiron isto, non. Expliquen como é posible que vostedes condenaran ao longo destes anos os pais e nais a ter que meter, no mellor dos casos, os seus fillos e fillas en garderías privadas, pagando moito máis ou incluso, como se deu o caso, en algunha gardería de concellos limítrofes, porque aquí, até a gardería privada ten lista de garda. Isto é a cuestión, porque non é que este goberno anterior fixera deixación das súas funcións a este respecto, porque desde logo tamén se lle solicitou. E claro, é perverso, e vostedes entendan o que digo, non intenten vostedes apropiarse dun logro cando o que é triste é que en función de quen governe, está aberto ou pechado o grifo. É perverso. E yo di alguén que non entenda así a política e que vostedes non mo poden botar en cara, porque cando nos estivemos na Xunta fixemos exactamente o contrario, porque sempre entendimos que os veciños e veciñas non teñen culpa, desde logo, das lerias políticas que haxa en cada concello ou en cada momento.
Por lo tanto, non intenten aquí anotarse un tanto, senón expliquen moi ben como isto se dou, porque, desde logo, a min o que me evidencia que é moi vergonzoso que se dé esa situación e que ano tras ano moitísimos pais se viran con auténticos problemas e non, insisto, por non pedilo. O que aquí fala o pediu moitísimas veces, o trasladou. Mire, o que aquí fala estou pensando que fai como mínimo 4 anos. Termine, por favor, que depois terá outro turno. Ten razón, vou rematar. Listo. Por favor. Vamos co turno para o Partido Socialista. Ten a palabra Cristóbal. Primeiro, indicar, digamos, en términos xerais que o que significa unha chapuza, unha improvisación, como se irá vendo nos distintos temas, á hora de presentar a documentación deste pleno. Como xa dixen antes, unha falta absoluta de respeto á oposición, que neste caso, nin siquiera pola prensa tivemos coñecemento da intención do Grupo do Goberno de convocarlo. O consenso está moi ben e nos seguiremos dispostos a acordos, pero isto non se pode permitir e hai que denunciarlo. E, ao mellor, pois, a cambio, veremos que pasa o próximo día, se hai consenso ou non hai consenso. Nos estamos abertos a eso, pero despois de darnos un pau, non esperen que respondamos con consenso, de entrada, polo menos. Este pleno non ten ningún sentido, con un goberno normal, e sobre todo democrático, ou ben espera 8 días, que son 8, falaba a concelleira, non, é que hasta fin de mes, son 8 días, fin de mes eran exactamente 8 días, teríamos un pleno perfectamente xa ordinario e con todas as da lei sin problema ningún. E se non, para aí si se podía solicitar un consenso e non iba a haber ningún problema, creo que por ninguén da oposición, en anticipalo unha semana antes. E hubiéramos matado dos paxaros dun tiro, porque agora os problemas que alegades deste venres, ou de venres da semana que ven, pois non existirían. Eso sería o lógico e o normal. As motivacións en todos os temas son realmente patéticas e ridículas. Vamos, que non ten ningún sentido, tampouco gastan xa moita saliva ni moito folio, porque en renglón e medio xa justifican a súa ausencia. Pero, ademais, falta documentación básica en prácticamente todos os expedientes. Faltan memorias técnicas en varios casos, faltan escritos que se mencionan pero que non existen no expediente, documentos que non teñen ningún tipo de signatura, non aparecen informes despois, eso sí, con cousas que non veñen ao caso, como era o tema dese punto terceiro que non existe neste pleno, que evidentemente vai para outro, e está absolutamente en todos os expedientes, memoria da alcaldía asinada por a concelleira, que nese propio documento tamén fala dun pleno extraordinario urxente, cando non é extraordinario urxente, é un pleno de carácter extraordinario. Por lo tanto, a chapuza por todos os lados. En canto falaba vostede de que a motivación deste pleno extraordinario era porque o goberno anterior non lle deixou ningún euro en ningunha partida, dixo vostede, hai un momentiño, verdad? Bueno, pois, dos 6 expedientes de modificación que veñen hoxe a pleno, 4 son de suplemento de crédito. Se son de suplemento, é que hai diñeiro aí. Chegará ou non chegará, pero hai diñeiro aí, vale. E os outros 2, que son precisamente os 2 primeiros, que son de crédito extraordinario, o primeiro é para a construción, para a dotación desa nova aula, evidentemente, coas perspectivas que habían, a ver como podía adivinar que o que lle quitaron hai 4 anos a este goberno, sin explicación ninguna, yo iba a andar agora, por lo tanto, non podía ter consignación aí. O segundo tema, que é o de para actividades do Concilia, claro que hai diñeiro, é claro que había diñeiro. A cuestión é que ustedes non superon xestionar a tempo que tiñan que xestionar e agora inventáronse esa historia desta cousa rara dun contrato menor ou non sabemos o que xa nos explicará o interventor despois nese momento a ver de que vai isto. Porque é un tema, desde logo, bastante grave tal como se está levando. Centrándonos no tema en sí, figura no expediente un escrito do xerente do consorcio dirixido á Alcaldía de Lalín, sin sinatura nin data, no que se di que o consorcio aproba as obras propostas e que o seu importe compensará nas liquidacións correspondentes ao curso escolar 2018-2019. Sin sinatura nin data. Fálase dun escrito do Concello de Lalín que remitestes para lá, teóricamente ou supostamente, o 8 do 7,
pero ese escrito non figura tampouco no expediente. Non sabemos nin se existe, nin se non existe. E logo hai un correo da Consellería remitindo ese borrador do que falamos do consorcio sin firma ninguna, nin data siquiera, e pregunta ao Concello se consideran suficiente que xa enviarían despois asinado ou se estiman necesaria a celebración dunha comisión de seguimento. Nós non sabemos a día de hoxe, non dixo ninguén, se mandaron ese escrito asinado ou non, onde está, ou se vais a reunir esa comisión de seguimento ou non. Afortunadamente, hoxe enterámonos, onte pola prensa e hoxe aquí no pleno, de en que consistían as obras, porque no expediente non hai ninguna memoria de que consisten esas obras. Ninguna. Nin técnica, nin ninguna memoria da concelleira, nin de ninguén, figura en que consisten as obras. Oxe, aquí agora, contástanos algo e onte enterámonos pola prensa, que xa non está. Ben, vamos a votar a favor, porque, bueno, hai que lembrar, sin primeiro lembrar que a Consellería de Política Social quitou esta liña no verán do 2015, precisamente nada máis chegar ao goberno anterior. Cando había listas de espera no Concello, para esa aula. Trouxéronse, por o que teño entendido, ao pleno mocións que foron aprobadas reivindicando esta liña, e incluso en abril de 2015 o goberno anterior lle fixo chegar esta mesma petición ao xerente do consorcio, pero sin éxito ningún. Alegramos que ahora, de repente, isto se solucione, pero, desde logo, o que indica, visto os casos, é como actúa determinadas consellerías respecto a determinados concellos según o color do goberno que este ali, non según as demandas dos ciudadanos. Nada máis. Moitas gracias. Turno para compromiso. Bueno, bos días. En canto á urxencia, decir que adelantamos 4 días hábiles con respecto ao pleno ordinario, creo que non hai xustificación desta urxencia, porque son 4 días hábiles, estes expedientes teñen unha exposición pública de 15 días, co cal eses 4 días tampouco van a ser moi significativos á hora de calquera plazo. Isto quero empezar tamén dicindo que sí que me sorprende que veña isto por extraordinaria urxente, porque hai unha actividade que xa se celebrou, como é o Rally do Cocido. Ben por extraordinario, non urxente. Perdón. Pois como extraordinario, sí. Outra cousa é que cando se fixa a memoria iba a ser extraordinario urxente e, por lo tanto, quedou na memoria extraordinario urxente. Pero ser extraordinario. Sí. Entonces, están os dous habilitados nacionales desta casa que cometeron un erro á hora de conceder unha subvención e, sin embargo, non meteron isto aquí nun expediente de urxencia. É dicir, eu falei no co señor interventor e dixo que había temas urxentes encima da mesa, esa actividade xa foi realizada e foi un erro tanto do secretario como do señor interventor recollendo o acordado por este pleno. Entón, eu creo que o primeiro sería susanar eso e despois seguir xerando expedientes. Polo seguinte tema, ganamos 4 días. As cousas non se fan ben porque se fora a un ordinario teríamos a documentación en comisións informativas e esta documentación que vemos que falta ou que nos creemos que adolece de algún defecto, como é a firma desa carta que remite o consorcio ou dese correo electrónico cunha funcionaria desta casa, pois non se poñería en evidencia aquí. Sí que se bota de falta unha memoria técnica na que se debullen as obras que se van a realizar e incluso unha memoria pois neste caso da letrada de Servicios Sociales, justificando a lista de esperas, necesidades e todo o demais para acompañar este expediente. Despois hai erros tamén, como decía moi ben Tobi, que a memoria da alcaldía que lla poñan a firma a concelleira de Facenda. É dicir, en ese sentido. Isto vai redundar no beneficio das familias e dos nenos. Desde o noso grupo o voto vai ser favorable, faltaría máis, pero sí que isto adolece de varios defectos de forma. Moi ben, ten a palabra a tenente alcalde. Ola, bos días. Antes da miña intervención vai a facer o señor interventor unha matización ao respecto. Hola, buenos días. Vamos a ver, hay un decreto de delegación de funciones del alcalde en la señora concejala de Hacienda, en donde se
establece que todas las competencias en materia de tramitación de modificaciones presupuestarias atribuidas al alcalde las pasa a desempeñar la señora concejala. Y por eso, aunque se ponga en algunos documentos memoria de alcaldía, que es un defecto de transcripción, está firmado por la señora concejala porque es la que tiene la competencia delegada. Después, otra cosa, en relación a eso del rally del cocido, sí, hablé con la señora concejala y le expliqué que yo no veía ninguna gravedad en que pudiera esperar al pleno ordinario, como ahora me ha confirmado el alcalde, que se puede llevar al pleno ordinario. En eso de decir que fue culpa del interventor y del secretario, yo quiero recordarle a la señora concejala que nosotros no votamos las actas. De acuerdo, gracias. Gracias. Bueno, feita esta aclaración, a verdade é que resulta curioso escoitar a intervención dos tres portavoces porque a conclusión é a mesma. A conclusión é a mesma e da mesma o que se conclúe é que fan caso omiso ao que realmente importa. O que realmente importa é a atención que vamos a cubrir ás familias, as necesidades de 13 familias que están en lista de espera. Nas súas intervencións, a do señor Vilariño intenta escabullirse e ir co tema da limpeza do Concello. Pois sí que non é prioritaria, señor Vilariño, pero sí que a limpeza exterior do Concello sí que é necesaria, e xa lle explicaremos po local, no pleno que se traiga ese punto, que non é este precisamente. Xa llo explicaremos no pleno ordinario, porque non é prioritario, pero si é importante. Non é prioritario, correcto. Prioritario, se fose, vendría a este pleno. Aquí traemos motivos máis que xustificados. A este pleno iba a vir, pero lle mandaron retirar. A este pleno non ven, señor Vilariño. Aparecía na memoria e lle mandaron retirar. Deixeme intervir, porque eu non lle pero non veñas interrumpín a aquí a vostede. contar mentiras. Queda xustificado nas súas intervencións dos tres portavoces a importancia que lle dan á situación na que están 13 familias deste Concello. Este goberno, desde o primeiro momento... Non me interrumpa, estou no meu uso de palabras, sea respetuoso como nós fomos con vostedes. Deixeme intervir e explicarlle. Pois non diga mentiras. Non digo mentiras, digo verdades. Digo verdades e verdades demostradas. Son uns sectarios, sí. O sectarismo aplicarono vostedes. Con vostedes. O sectarismo aplicarono vostedes, nós non. Nós, desde o momento en que chegamos, preocupámonos da situación na que estaba este Concello e no que atañe o que traemos a este pleno ás familias. Nós, comparados con vostedes, en tema de sectarismo, somos unhos miñas ollas. Por favor, señor Vilariño, deixeme intervir, que eu non lle interrumpín. Xa vexo que lle molesta o que prevé que vai escoitar. Pero o que vai a escoitar é que vamos a dar cobertura a 13 familias, cobertura que vostedes, por irresponsabilidade, non quixeron ver ou facer, porque o motivo máis evidente de que este goberno que vostedes deixaron hai escasas datas é a importancia que ustedes daban a esta área das garderías é que nos encontramos que a liquidación do ano 2018 estaba pendente de facer. Ese é como demostran vostedes o interés que mostraban polas familias? Vostedes eran coñecedores de que tiñan pendente por facer ao consorcio a liquidación das garderías do ano 2018 e 2019? No 19 pode estar xustificado porque estamos en exercicio, a do 18 non. Este goberno, neste mes que levamos aquí nesta casa, xa se levou a cabo esa transferencia por un importe de 119.500. Veñen aquí a decir que nós nos colgamos medallas, nós colgámonos aos compromisos de traballar e de ser responsables, cousa que vostedes nesta materia non fixeron. E xa iremos desgranando outras moitas. Dicen que somos unhas máquinas, pois probablemente que sexamos unhas máquinas. Estamos a demostralo cos medios que temos e que a implicación que estamos tendo tamén dos técnicos. Pois mire, o traelo unha semana antes do pleno ordinario significa, que ustedes o saben, todos o saben, a gardería pecha no mes de agosto. Estas obras teñen que facerse no mes de agosto se queremos iniciar. Non o discute ninguén, vostede pone en dúbida porque se trae a un pleno extraordinario. As obras que se van a facer non son todas ali,
porque vostedes tiñan que haber acometido xa unhas obras que neste salón de plenos habíamos acordado por unanimidade de levar a cabo, incluso desde o Grupo Popular se lles indicou tamén a forma de facelos compensando as liquidacións con cargo ao consorcio, fixeron oídos sordos e agora néganse e extrañanse de que a documentación que desde aquí e as peticións que se fixeron co consorcio non estiveran feitas por vostedes e que nun mes que chegamos as fixera este goberno. Un goberno responsable e con compromiso. Pois sí, é certo, é un pleno extraordinario porque esta materia sí que é de urxencia para poder cubrir a principios de setembro que a escola empece a funcionar con normalidade e poidamos ter unha lista de espera cero. Iso é o que vamos a pretender. Polo que respecta ao portavoz do Partido Socialista, decirlle que o consenso existe desde o momento en que admitimos que este pleno si se foi convocado e admitimos que nos sucesivos se fará un contacto con cada un dos portavoces. Ben é certo que se considerou tamén non convocar un pleno extraordinario urxente, que si poderíamos, pero estimamos que non lle dar un plazo de 48 horas para que puderan acceder á documentación era o correcto institucionalmente con vostedes. Que trate de evadirse deste tema das garderías falando do Concilia, tratarémolo no punto que corresponde ao Concilia. Vostede o mencionou, señor Cristóbal, na súa exposición, desto falou do Concilia. Sí, falou do Concilia, señor Cristóbal. E con respecto a portavoz tamén do Grupo de Compromiso, que tamén neste punto a alegación que faga e o comentario que vaya por o rally, tranquila, que o tema do rally sí que somos conocedores desa situación e vendrá ao pleno ordinario. Como consecuencia, con esta modificación, con esta motivada para empezar o curso na gardería en setiembre, sí que vamos a cumplir ese obxectivo de ter esa aula de 1 a 2 e dar cabida á demanda desas 13 familias. Vais a preparar esa aula e vanse a cometer pequenos arranxos que vostedes puderon haber feito e non fixeron e ora así están. Incluso se contemplará algunha actuación exterior. Incluso vamos a poder subsanar parte das deficiencias que están provocando esas humedades, das cales vostedes eran coñecedores e das cales son consecuencia de como está o estado desa gardería, que é lamentable. Lamentable é como está esa gardería e como vostedes a quixeron deixar. Moitas gracias. Segundo turno de intervención, señor Vilariño, ten a palabra. A ver, que vostede teña un salario desorbitado, un salario difícil de defender, non o xustifique en base a mentir. Que digo con isto? Eu non lle tolero a vostede que diga que a nós non nos alegra que se solucione o da gardería, porque aí onde lle chamo a vostede mentireira. Vale, eu creo que é doado de hasta aquí entendelo, porque mire, a realidade foi exactamente distinta. Mentras o BNG Continúe que nos oímos perfectamente. dan atendido... Non, si, eu é para que despois... Moi ben, teño unha capacidade importante. Pero como non teño presa, vou esperar. Mire, a actitude... Unha cuestión de orde, mire. Cando un des nós, calquera de ustedes, fale co do lado, non teñen por que parar a intervención. En absoluto, pero estoulle contestando a ela, entón, a unhas cousas que dixo ela, por lo tanto, digo, non será... non lles enfadará que me atenda a resposta que lle dou a ela cando se dirixiu a mí. Vai incluído nese salario desorbitado que vostede dice que pode escoitar ambas partes, non se preocupe. Por eso digo que lle vai aí.
home, non lle ofenda, non? Digo, a ver, vostedes dicían que era desorbitado e agora non é desorbitado. A ver, vostede dicía que non. Eu non dixen iso, cuidado. Entón, é que precisamente quería esa resposta. A vostedes se lle di eso e agora din que non é. Pero vostede cantas veces dixo que era, señora? Cantas veces o dixo? E agora resulta que non é porque o cobra vostede? Cuidado, Vale, entón, é que precisamente yo dixen para que vostede me contestara iso, claro, e agora non é, claro, como agora cobra vostede non o é. Bueno, pois nada, pois para vostede está claro. Bueno, foi unha alegría que me contestara así. Mire, a actitude nosa é radicalmente contraria de vostedes, por eso non lle admito que minta nese sentido. Cando vostedes retiraron e cando vostedes negaron ao longo destes anos que os pais e nais do Concello de Lalín tiveran esa cobertura para os seus fillos e fillas, nós pedíamos, insisto, aquí e no Parlamento Galego BNG en varias ocasións, que Lalín se dotara desa aula, desa cobertura de idade. E sabe vostede que votaba o seu partido no Parlamento? Ese consorcio tamén que argumentaba no Parlamento. Sabe que votaban? En contra. Pasaron 4 anos votando en contra diso. E se quere, para o pleno ordinario, lle traigo as actas. Entón, respóndame a iso. Non me minta con esa desfachatez que vostede di que vostedes son responsables e por eso solucionaron. Vostedes son, neste tema, uns auténticos sectarios. E había que era cara de vergonza de esperar unha semana a estar vostedes no goberno e sacar isto para diante. Cousa que a nós nos alegra que sexa así. Pero non me diga vostede que son responsables. Que xesto de irresponsabilidade hai máis grande neste Concello que condear, porque vostedes non gobernan en Lalín e gobernaban na Xunta, aos pais e nais deste Concello a ter este servizo. E que xesto hai máis irresponsable que condenar os pais e nais a verse abocados a unha situación moi complicada en moitos dos casos, porque non tiñan unha cobertura pública. E tamén, permítame que lle diga as comparacións de prezos do consorcio de cando levaba a vicepresidencia con Anxo Quintana a cando vostedes o colleron. Porque xa tan pública tampouco é desde que vostedes levan o consorcio. Vale, xa me ven a interrumpir, pero, a ver, vamos coa estrategia de interrumpir. Deixame falar, quere falar un poquinho e despois sigo eu, como facemos? A ver, como facemos? Termine de intervir. Acaba de interrumpirme ela, non? Non. Ten razón vostede. Non se pode interrumpir ninguén a ninguén. Por lo tanto, que fale vostede e que cale todo o mundo. Veña. Entón, vostede... Vamos, é impresionante que teña cara dura de decir o que di. Explíquenlle aos veciños e veciñas de Lalín por que o Partido Popular no Parlamento Galego negou sistemáticamente aos pais e nais deste Concello a ter esa cobertura. Explíqueo. Non, claro, por qué? Porque é evidente que vostedes chegan ao goberno, tiñan a orden de o Concello de Lalín, nin auga, pero es que non estaban castigando o goberno anterior, estaban castigando tan irresponsablemente os pais e nais, e que hoxe vostede nin se ruborice, o decir esas palabras é indignante. Solucionen tamén algo que nos pedimos reiteradamente, como é horario da gardería do polígono Lalín 2000, que outra vez máis volvo a reiteralo. Non ten ningún sentido que haxa un horario de peche ás 5 da tarde. A gardería do polígono, desde o BNG, seguimos dicindo que terá que ir acorde e coordinado cos horarios das empresas do polígono, senón é unha auténtica contradición. Por lo tanto, teña vostede moita máis humildade, non nos diga, por certo, non nos diga que é prioritario para vostedes. O prioritario para vostedes durante 4 anos foi castigar os pais e nais de Lalín negándolle este servizo, porque a súa teoría, e a demostra hoxe coas palabras que vostede dixo tan indignantes, é que a súa estrategia era canto peor para os veciños de Lalín, millor para nós.
mellor para nós. E iso demostrouse, e por eso hoxe aquí se traen. Non porque non haxa cantidades, sino porque o goberno anterior non aprobou o orzamento nos últimos anos, non porque, porque estivéramos dormindo, sino porque sabíamos que vostedes, con un tránsfuga, non nos iban a aprobar ese orzamento. Polo tanto, os problemas reais de orzamento que aquí hai se derivan en gran medida deso. E cal é a cuestión de fondo? Que a súa estrategia era clara. Abelino, vexo que se ríe, esquecime dunha cousa, darllos parabéns polo premio que tivo recentemente en Feiradeza, disculpe por non darllos. E tivo a súa estrategia que é canto peor, millor. E iso, permítame, que sexa reprobable, indecente e cunha falta de ética absoluta a que vostedes tal. E, polo tanto, non veña aquí a dar ningunha lección, porque se fora ao revés, a mí non me dirían prendas en darllos parabéns pola xestión. Pero a súa xestión era evidente que era de bloqueo total e de negativa total da Xunta de Galiza a que viñera nada para a LIN mentre vostedes non gobernaran. E xa verán para o ano, e eu agardo que para o ano vostedes perdan a Xunta, evidentemente creo cegamente que iso se vai producir, xa o dirán os cidadáns, non eu, pero teño confianza niso e poderei ter confianza niso, non digo, non serei un iluso, estou convencido que vai pasar e estou convencido que a nova Xunta vai ter unha actitude como xa tivo no seu momento e que vostede ademais é coñecedora totalmente distinta con este Concello a que vostedes tiveron, independentemente de que cor política goberne. Moitas gracias. Ten a palabra o Partido Socialista. Ben, sí, brevemente. En realidad, as manifestacións da concelleira son dramáticas. Se ustedes tiñan a capacidade, como dicen, de resolver isto en 5 minutos, como tiveron 4 anos a Lalín sin este servicio? Iso, desde logo, é algo demoledor. Eu non o entendería nunca. Como ahora, de repente, ustedes en 5 minutos tiveron esa capacidade e non a tiveron en 4 anos. En fin, eso queda aí para os anales da historia de Lalín. Queixase vostede de falta de medios. Pois direille que funcionarios teñen os mesmos. Non, perdón, algún máis que se incorporou recentemente, que antes non estaba. O sea, que ainda máis funcionarios. E teñen moitísimas máis dedicacións exclusivas e xa non digamos asesores. Por lo tanto, non se queixen vostedes de medios. Non poñan esa excusa. Terceiro, que esteamos de acordo totalmente coa finalidade desto, con que se solucione este problema que xa non tiña que haberse producido, non solucionado antes, xa non tiña que haberse producido hai 4 anos, non quere dicir que non exixamos que as cousas se pagan como teñan que facer e que os expedientes veñan como teñan que vir, etc. De acordo? Que non ten nada que ver unha cousa coa outra. Tamén me gustaría saber, creo que hai unhas obras previstas de arranxos nas dúas escolas previstas xa, se se van a facer ou non. Porque esas xa están, entendo que están xa previstas ou estaban previstas polo goberno anterior. E logo unha cuestión relativa ao informe de intervención, que ademais é común a todos os expedientes, en particular a este, que dice o interventor no seu informe que serán de aplicación aos expedientes de crédito extraordinario e suplemento de crédito as normas sobre a aprobación de presupostos, etc. Entre elas, o punto 3.3 di que é preceptivo o ditame da Comisión Informativa competente en materia de Facenda. Eso non se retirou, está aí, nin se aclara, é que en algúns casos poden non haber ou tal. Entón, eu gustaríame que se pronuncie sobre se ten que estar ou pode non estar, porque aquí só se dice que ten que estar. Entón, gustaríame que o interventor se pronuncie sobre ese extremo, porque ademais afecta a todos os puntos do orden do día, polo tanto, a hora de votar tamén. Moitas gracias. Turno ahora para compromiso. Nada, nos xa dixemos que o que nos importaban eran as familias e xa anunciamos o voto a favor. O que fixemos é poñer en evidencia os defectos de forma do que adolece este expediente, é dicir, faltando informes técnicos, as memorias están como están e faltan firmas tanto
a carta remitida polo consorcio como hai un correo electrónico, pero non hai unha memoria desa técnica xustificando isto. Sí, reitero, e xa termino para non alargar máis este punto, do que importan son as familias e nos anunciamos o noso voto favorable. Moitas gracias. Antes de que eu diga unhas palabras, pois ten a palabra o interventor que quere aclarar un termo. Buenas. Bueno, será en relación con la referencia a la comisión informativa. Esos expedientes siguen un modelo, es el modelo de un pleno ordinario. Entonces, lógicamente, en un pleno ordinario habría una comisión informativa. Esto no va a un pleno ordinario, va a un pleno extraordinario. Entonces, en la regulación sobre la tramitación de los presupuestos y modificaciones presupuestarias no se hace referencia a comisiones informativas. Se ha seguido el modelo S, entonces, esa referencia es pensando en un pleno ordinario, no en un pleno extraordinario, en donde, lógicamente, no es necesaria la comisión informativa. En definitiva, non é necesario no pleno extraordinario... Despois aclaro con el, se non ten inconveniente. En todo caso, que conste son acta, que non é necesario... Como non vai costar en acta? Claro que consta en acta, non te preocupes, porque ademais unha das cousas que queremos fazer é aprobar a videoacta para que o antes posible, se pode virse no pleno seguinte que non, para que xa o vídeo que estamos grabando valga de acta. Por eso, pero tranquilo, non faga falta o de que conste en acta leva o fento toda a vida, xa son anos de parar de que conste en acta, non? Señor secretario, quere aclarar tamén algún termo, ten a palabra. Sí, vamos ver, en relación con todos os asuntos deste pleno, eu, cando se convocou o lunes á tarde, en pouco tempo, pois tive que ver a documentación e asumo que os 6 puntos, pois, o meu parecer, teñen certa urxencia para ser metidos deste xeito. En un pouco tempo tiven que decidir os asuntos que se metían e algún asunto que quedou fora, como ese tema das fachadas. No resto dos puntos, eu entendo que coa documentación e cos datos que hai, pode entenderse que hai urxencia. É certo que a memoria é moi breve, moi escueta, 2 ou 3 líneas, e que, en base a eso, eu tiven que decidir se había urxencia ou non. Eu, desde logo, tampouco, con esos medios, tampouco podo dicir que non hai urxencia, porque son aspectos que non dependen do Concello, por exemplo, o convenio coa AED, hai un montón de asuntos onde se presuponen que hai datos que justifican esa urxencia. Eu, desde logo, non os teño todo, pero tamén vin que, desde o lado contrario, sería máis negativo non incluir estes temas por urxencia, habida conta deses datos. Moitas gracias. En cuanto ao sistema, en cada punto, votase primeiro a urxencia e despois votase xa a votación ordinaria, vale? Pero urxencia por qué? Sí, o sea, en cada punto vai 2 veces. Vótase en primer lugar a urxencia como se fora unha proposición directamente metido. Si está en orden do día, outra cousa é que introduciramos un punto novo, pero hai que votalo. Pero non ven, o sea... Bueno. Cristóbal, queres que che lea o... Que había que votar a ratificación, se acaso, da inclusión na orden do día por non ter ditame. Non, é cando non se cumplan os plazos, Cristóbal, cando non se cumplan os plazos. Cando non se cumplan os 2 días e medio, sí que hai que votar así. Pero, bueno, optamos por este sistema porque parecía máis lógico, son moitos puntos para terlo inmediatamente o día seguinte ou media hora ou un día e medio despois, non? Ben, para rematar o debate deste punto e proceder á votación. Miren, eu sei que vostedes teñen unha forma distinta de gobernar da que podemos ter nós. Eso é perfectamente normal e é perfectamente entendible. Ahora, ver ao señor Vilariño desgañitarse como fixo neste pleno, por temas que sabe que non queda máis remedio que a facelos así se queremos ir en tempo, e ainda así iremos ben xustos. A verdade é que cando menos se detraca. Mire, vostedes non fixeron presupostos dos últimos anos porque non quixeron. Porque sabe unha cousa, o presuposto do ano 17 aprobarono cunha moción de confianza. E que me corrixe o secretario, non sei se hai topes de mocións de confianza na legislatura, pero se hai 2 como mínimo, vale? Por lo tanto, vostedes puderon haber aprobado o presuposto simplemente con un mes de retraso, aínda que nós lle votáramos abaixo no pleno. Por lo tanto, esa argumentación súa caese. Vostedes, se non teñen presuposto, é porque non quixeron, as súas razóns terían. Eu critico ya, pero as súas razóns terían, pero podían ter presuposto como nós. E ter este Concello sin presuposto 2 anos dá como resultado
que teñamos que andar todo con modificacións de crédito. E as que che rondarei, Morena, porque de aquí para diante van a vir, non podemos acabar, para acabar o ano deste ano, teñen que vir un montón de modificacións de crédito. Así que o motivo de que teña que haber este tipo de plenos, entre outras cousas, é por estar sin presuposto nos 2 últimos anos, que isto non pode esperar un minuto máis. Espero, o antes que poidamos, non quero dar datas, ter o presuposto do 2019 listo para aprobar. Por tanto, en canto que teñamos, faremos o do 2019 e faremos o do 2020. Probablemente o do 2019 retrase un pouco o do 2020, pero a ver se polo menos nun ano damos collido o engancharnos outra vez ao normal funcionamento dunha administración local como é a nosa. Mire, centrándonos neste punto, eu non sei que forma queren vostedes de que sexa válida para facer política, pero se a facer política é arrimar ascua a sardilla de cada un, que é respetable, e eu entendo, nós tamén o facemos, non é menos certo que aínda arrimando asco a sardiña de cada un, políticamente falando, hai que facer as cousas. E mire, eu fun ver as garderías, e dan noxo, dan auténtico noxo, tiñanas totalmente abandonadas. E mire, se eu lle pedín á conselleira que viñera a velas, é para que, cando lle dixen que había que facer algo urxente, é para que non pensara que yo decía por decirlo, senón que quixen que o vira ela cos seus propios ollos. E así pasou. E mire unha cousa, señor Vilariño, que eu non teño nada que decir de compromiso neste punto, porque enténdeno, porque tiñan outra responsabilidade de goberno que non tiña vostede. Vostede dedicábase a gastar cartos, o cal é moi digno, porque o deixaban facer. Entón, pois, vostede era o rei nese aspecto, era máis pragmático probablemente co goberno, compromiso probablemente hubiera de outra maneira porque tiña que solucionar a parte administrativa e desde logo dá máis traballo. E a Cristóbal tampouco llevou a criticar porque somos dous roqueros, dous vellos roqueiros conocidos de moitos anos e en lides de moitos anos, por lo tanto, o que di, pois, pareceme perfectamente normal, aínda que non o comparto. Pero, señor Vilariño, nas afirmacións tan categóricas que fai, eu sei, eu entendo que se meta ca teniente alcalde, ten todo o dereito do mundo. Nos fixémolo tamén co outro teniente alcalde. E tamén tiñamos todo o dereito do mundo, por lo tanto, ten todo o dereito do mundo. Pero vostede encantalle faltar a verdad e dicilo que o famos demais. Oiga, mire, como van ter borrollo que a Consellería que ten que dar o visto bo para arreglar as garderías e que non nos coste nada ao Concello, se cando terminou a legislatura non lle habían practicado a liquidación do 2018? Oiga, vostede dirían a Consellería 112.500 euros, que tuvemos que nada máis chegar. Cando nós nos diriximos á Consellería, sabe que nos dixeron no consorcio? Dixeron, alcalde, primeiro, paga o que debes. E por falamos. Eso foi o que nos dixeron. Pero debemos algo. Home, debedes a liquidación do ano pasado. Puxémonos a traballar de cero, señor Vilariño, de cero, na liquidación do ano pasado. Practicámola e hoxe está feita, 112.500 euros. Pagamos ya. E cando tiñamos toda a documentación preparada, dixémoslle, ahora vi de aquí que hai que arreglar eso. E grazas a eso, pois, conseguimos o que ustedes non conseguiron, ao mellor por falta de mão izquierda. E vostede non pode apelar a outros gobernos, porque, aínda que éramos de colores políticos distintos, nós sempre tuvemos bo entendemento ca Xunta. Cousa que vostedes non o tuveron. Pero non tuveron porque non cumpriron con ese mínimo, porque, mire, eu se estou gobernando como vostedes e teño as guarderías como as teño, collo, fagolle unhas fotos, mándolle á conselleira e digolle, mira como están de impresentables as nosas guarderías. Isto non pode esperar un minuto máis. Por eso nós, no seu momento, aparte desto que imos facer da aula, ven outro presuposto que estamos preparando para realizar as dúas. Isto é só para preparar a aula para que teñan onde meterse os nenos cando empece o curso, que esperemos chegar a tempo. Vamos xustiños, pero esperemos chegar a tempo. Pero é que despois hai outro proxecto de 69.000 euros, quero recordar, para arrexar xa temas de tellados e algunhas grietas que hai nas outras. Mire, eu collo unhas fotos de como están as garderías. Mándollas á conselleira e digolle, conselleira, isto está impresentable. Non vai mover ficha, non nos autoriza a arreglar eso nós. Pero hai que ter a iniciativa non que a teñen por un.
E sabe que me diría a conselleira? Primeiro paga o que debes, vale? Pagaría o que lle debemos inmediatamente e ao día seguinte eu estaría cun convenio para arranxar isto como fixemos nós. Vostedes tiveron unha falta de xestión manifesta. Eu xa sei que non o van a recoñecer, pero eu creo que hai formas distintas de facer as cousas. E sobre todo, señor Vilariño, que me estou centrando demasiado en vostede, que me ponmo a tiro, que diga que desde o Partido Popular se amosa sectarismo. Oiga, se houbera un aparato para medir o sectarismo neste hemiciclo, non sei que andaría máis, pero algún se cadra rompía o aparello cando lle puxeran diante. Por tanto, a nós non nos pode acusar de sectarios. Creo que nunca o fomos, nin o vamos a ser. Por tanto, vostede pode dicir o que lle dé a gana, pero eu que lle digo é que vostede estuvo no goberno, fixeran os deberes, nós fixemos os deberes, por eso pedimos eso. E mire, este pleno extraordinario era a idea de convocalo non po xoves, po venres pasado, era a idea de convocalo po mércores pasado. Po mércores pasado. É dicir, hai unha semana. E o que ocorreu foi que non demos tido a documentación a tempo. E con iso ganábamos 15 días. Pero é que así ganamos unha semana. Perdón, así ganamos unha semana, Teresa. Pero ganamos unha semana crucial. Explícolle polo que é, vostede entenderame se quere. Vai me dicir que non, pero entenderame. E ganamos unha semana crucial porque o pleno ordinario cae o 26. É un puente. O 26, na semana seguinte, dentro dunhas diñas, está agosto. Sabe vostede o que ocorre cando ven o mes de agosto en Galicia e en España. E, polo tanto, o trámite que hai que facer para nos evitar esta semana, porque se esperamos o pleno ordinario e diste que son 4 días, mentira, son 10 días. Eu podo yo demostrar, son 10 días reais. E ese 10 días son necesarios e este punto xa justifica o pleno ordinario. Por lo tanto, extraordinario, perdón. Por lo tanto, os outros puntos que non veñen máis porque non nos dou tempo de preparalos e virán ao ordinario. Por certo, este tranquila que está o que acordamos de meter do rally está metido, non se preocupe, solamente con eses días de diferencia, simplemente que o que ocorreu é que non tiñamos a documentación para poder convocala, por lo tanto non se preocupe, que se fará. E nós o que dicimos e o que pactamos cumplímoslo sempre. E senón, o momento demostras andando, non falando. Das palabras non me queixo. O señor Vilariño é moi dado a frases grandilocuentes para intentar xerar titulares, eu podo entendelo, pero mire, teñan calma. É certo que este primeiro pleno quixémolo convocar hai unha semana e non pudemos, pero non é menos certo que o da Gardería xustifica todo. E na Guardería vostedes non fixeron os deberes. O goberno anterior non fixo os deberes con respecto á Guardería. E vostede sábeo. Por lo tanto, non se molesten, porque aquí veñan moitos conselleiros e me fagan moito caso nas consellerías. Eu vou aproveitar o que poida para beneficio do povo de Lalín, non para o meu. E mire, se estou indo moito polas consellerías e ao mellor atendendo menos, non menos tempo, sino ao mellor menos dedicación á casa, que boa falta me facía, no sentido de que teño moitos conselleiros noveles e que están empezando e, polo tanto, teñen máis traballo de entender as cousas porque nunca estuveron antes na vida local, élle porque non é por chulería nin por prepotencia, élle porque a Xunta de Galicia está dando orden de elaborar os orzamentos do ano que ven. E quero chegar a tempo. E vostedes xa me entenden. E eu terei aquí todos os conselleiros que poida e quitarei a todas as consellerías o que boamente poida, que é a miña obriga. E porque veñan aquí uns conselleiros máis que viñan cando estaban vostedes, non se molesten, iso é perfectamente normal. Iso é perfectamente normal. Que ocorre? Que son do meu partido. Pero non por eso me dan todo feito. Mire, eu creolle que levo, non lle exexero, non houbo día que eu non fixera unha xestión con unha consellería e lle dedicara como mínimo 1 hora ou 2. Iso podo lle asegurar. Cando remate este pleno, teño unha reunión no IGUS co director, con Heriberto, co director do IGUS, para o polígono, para que nos presupostos do ano que ven veña recollido o polígono da Lalín 2000 a cuarta fase. E sabe unha cousa? Que eu prefería
ao mellor, nestas datas, andar menos cargado de traballo. Porque moitos días, e vostedes seguro que teñen colegas, amigos que llo poden atestiguar, non estou máis tempo no Concello porque non dan as horas. Pero eu asegurolle que salgo moitos días ás 11 da noite e ás 11:30. Culpa miña, si, ao mellor non teño máis capacidade, non o sei. Pode ser tamén culpa do bicho. Pero o que lle aseguro é que estou dando o mellor de min. Non salirá como quero, pero asegurolle que por esforzo non queda. E sectarismo tampouco. Pero non me prive vostede, señor Vilariño, de que se un conselleiro podo traer aquí para que vexa unha cousa e se doia e poida axilizar a máis, o faga, porque vou non facer. Moitas gracias, vamos a votar este punto e continuamos cos siguientes. O secretario quere que fagamos doble votación, entón facemos doble votación. Entón, primeiro votamos a urxencia, non, secretario? Entón, votos en contra da urxencia, abstencións, Partido Socialista, 2, a favor, o resto. Partido Popular, Compromiso e Bloque. Votamos agora o punto en cuestión. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Non hai. A favor? Apróbase por unanimidade. Imos co punto 2. O punto 2 é o expediente de modificación de crédito para a actividade de conciliación familiar entre o 15 de xuño e o 4 de agosto. Ten a palabra para a defensa do mesmo a concelleira da Facenda, Raquel. Ben, este expediente habilítase para poder iniciar o servicio de conciliación para as familias larinenses. Con esta partida o que se fai é contratar a mesma empresa que os técnicos elixiron para prestar o plan Concilia e para que iniciase a prestación do servicio ás familias que non podían verse prexudicadas por un proceso retrasado que herdamos do anterior goberno. A min resultame curioso ver que unha concelleira puxera o grito no ceo xusto día antes de comezar de poñerse en marcha este servicio, cando en parte foi responsabilidade de algún compañeiro seu de filas do goberno anterior. O caso é que se non tivésemos habilitado esta partida e contratado esta empresa, a día de hoxe as familias seguirían agardando, na cal me inclúo, a que rematrase este proceso tortuoso que o goberno anterior iniciou no mes de marzo, que a día de hoxe aínda segue en marcha e que rematará previsiblemente no mes de agosto. Moitas gracias. Turno para a oposición. Ten a palabra o Bloque Nacionalista Galego. Vamos a ver. Nada, aquí moi breve. Non nos preocupa moitísimo a demora coa que se leva isto. Vai en relación precisamente o que falábamos antes, non? De atencións e de darlle cobertura, que non pode ser en ningún caso justificable. E supoño que, claro, eu non era o concelleiro responsable disto, mas supoño que o que vaya ben vai ser grazas a vostedes e o que vaya mal vamos votar tempo e tempo, porque xa estou vendo vai ser culpa do anterior goberno, non? Eu, en todo caso, hai algo que me choca. Digo, porque antes falaban, eu lembro-me de algunha pleno extraordinario que tivéramos que convocar forzosamente, que non nos entraba na cabeza a comisión informativa. Para este non. Xa outro día dixen o mesmo. E tamén chócame moito que no informe se este prestando un servizo sin ter cuantía económica. Tamén me choca moito. Digo, son criterios que non son capaz de entender, que con nós, desde logo, non era así. Ou eu non os entendo así, porque vostede no informe admite, non, e está pasando, e digo que nós vamos votar a favor para que haxa esta cobertura. Pero como é posible que estén dando un servizo desde fai 3 días e que hoxe se traiga aquí a asignación orzamentaria? Para non ser algo extraordinario esta situación. Eu admito, levo anos en política e nunca, Dios, me manexo con seguridade, porque vexo que non existe esa seguridade, como en algún punto máis que vamos ver posteriormente, non? Entón, gustaríame que se aclarara precisamente estas cuestións, porque estamos traendo aquí a dotación dun servizo que se está prestando, que vai, claro, hasta que se afirme, vai tardar aínda, que vostede admite no informe que é
para non retrasar ainda máis o pago, non? Ou polo menos eso lle poñen no informe, pero pon iso. Entón, a min, vamos, non se me ocurría cando xestionaba facer unha actividade sin orzamento, iniciala, e despois admitila. Eu, de verdade, é algo que me gustaría que explicaran, porque é algo que non saio do meu asombro, non? Entón, bueno, supoño que é o resultado de que bueno, non sei, é que de verdade que gárdome por segundo turno, porque me gustaría ter esta información, polo tanto, todo que sexa legal para que isto vaya para diante xa, é moi importante, a demora non é justificable, e para diante, pero explíquenos se igual modificaron algunha lei ou algo, bueno, pues nestas semanas, non? Moitas gracias. Turno para o Partido Socialista. Bueno, xa non sei moito por onde empezar. O 11/7, hai uns días, vostede asinou a adxudicación deste servicio á empresa Avillarda SL, despois dun proceso de licitación en aberto. E agora, nestes momentos, está o prestando, eu entendía que outra empresa, pero aquí acabas de dicir que é a mesma empresa. Non é entonces a empresa que aparece aí, que presenta un presuposto, que está no expediente un presuposto. Escola Vitae ou algo así. Non é esa logo. Despois yo explica a Concello. Unha aquí xa tolea. Isto xa non sabe ni a cantas anda, porque chapuza tras chapuza. Ben, a maiores, evidentemente, hai un certificado do interventor de data 12/7/2019 no que se dice que non hai crédito para afrontar este gasto. Se non hai crédito para afrontar este gasto, como é posible que se este xa desenvolvendo, levando a cabo esa actividade por unha empresa? Que alguén explique como é posible, como ben dicía o vocero do BNG, cambiaría esta semana a legislación. Por outra parte, estaríanse solapando, do momento o contrato non se asinaría, supoño, porque non hai crédito, pero cando se asine estarase solapando dos contratos, ademais un contrato menor con outro que se fixo en aberto, eso tampouco creo que sea moi legal. Entón, eu creo que tamén se debe manifestar claramente o interventor se se pode adxudicar un contrato menor sin existencia de crédito, e por encima cando está adxudicado con procedimento aberto o mesmo servicio, se ten algún amparo legal á actividade do Concilia que se ven desenvolvendo dentro do pasado luns 15, e se fixo vostede, o interventor, algún reparo por esta contratación ou, polo menos, por ter iniciada xa a actividade, como consta na propia motivación da urxencia sin consignación orzamentaria e, no seu caso, sen contrato. Eu creo que isto é fundamental, que se nos aclare isto para saber a que aternos. Dende logo, se non hai explicacións convincentes, pois pediremos tamén aos restantes grupos da oposición a posibilidade de solicitar informes concretos á Secretaría de Intervención que aclaren a legalidade deses contratos, sobre todo deste contrato que temos agora en cuestión, que está xa en funcionamento, supoño que non asinado, pero é exactamente o mesmo. Volvese tamén na documentación a ver a chapuza de improvisación. Non hai ningunha memoria técnica asinada, non existe. Aparece un orzamento da empresa Vita e Educa, que eu pensei que sería que o estaba facendo, pero, según decides, a denominación por lo menos non é a mesma. Ese orzamento que aparece aí non ten sinatura da empresa, nin ten aceptación tampouco por parte do Concello. Bueno, xa o colmo podría ser un detalle que non debería ter importancia, pero, bueno, indica o traballo que lle dedican os concelleiros e as concelleiras con magníficos soldos a preparar a documentación, porque a actividade de Se Concilia vais a desenvolver no Ceifre Luís de Granada de Sarria. E tanto ten Sarria como Porto Marín, pero Sarria como un Lalín non creo que sexa igual. É un detalle, pero indica o que preparan vostedes os expedientes. O que preparan vostedes os expedientes é o que firman e o que mandan na súa documentación. E logo falase, de plazos e de problemas de atrás, como sempre. Eu, por os datos que teño, que alguén nos corrixa, isto licitouse en abril con tempo suficiente para entrar en funcionamento no verán. No 2018 licitáronse en maio, ou sea, máis tarde,
cunha técnica de contratación que estaba de baixa e cunha lei nova recén entrada en vigor. E chegouse a tempo. E no 2016 chegouse a tempo. Tamén no 17 e incluso no 2015, por noticias que teño, se puxo en marcha no mesmo verán a escola de verán con comedor. Por lo tanto, que non se conten historias e que se asuman responsabilidades. Por alusións, quería contestar. Gracias. No, por alusións, non sei que alusións lle fixeron vostedes. Unha alusión concreta a concelleira. Pois non, xa lle darei palabra despois. No segundo turno teu a palabra e contestas a alusión, non hai problema, dentro do mesmo punto. Ten a palabra Compromiso. A min gustaríame que, se pudera ser, que o interventor intervira antes de facer a miña exposición, senón é que as preguntas van a ser reiteradas, é dicir, hai reparo a esta forma de contratación ou non? É dicir, non hai crédito, non hai RC e sí que se permite un contrato menor. Pódese contratar con esta empresa sendo adxudicataria mediante un contrato menor cando vai sobrepasar o límite da cantidade que pode anualmente contratarse? É dicir, esa serie de dudas sí que me gustaría que máis, si pode ser que máis resolvera. Ten a palabra o interventor. Buenas. Vamos a ver, en primer lugar, no se está aprobando el gasto, se está autorizando el gasto. Es una modificación presupuestaria para poder después aprobar las facturas. Lógicamente, no hay crédito porque lo se está aprobando ahora. Entonces, no es posible la adjudicación. ¿Qué es lo que pasa? Que vamos a traer las facturas a reconocimiento extrajudicial, que es un mecanismo... Como extraían ustedes, que era o seu cabalo de batalla. Exactamente igual. E van vir tantas como traían vostedes. No, do 1.500.000 euros que chegaron aquí estes días, que se nos dixo que había 400.000, 500.000 euros, temos 1.500.000 euros. Asegúrolle que moitas van vir a reconocimiento extrajudicial de crédito. Moitas van vir a reconocimiento extrajudicial de crédito co reparo do interventor. E esas tamén virán e tamén les traeremos, non se preocupe. Quedou ya aclarado. Esa parte xa sabía que aquí non estábamos autorizando ese gasto, sino metendo cartos na partida. A diferencia é que nós traíamos as facturas a reconocimiento extrajudicial de pleno, pero había crédito na partida. O que pasa é que ás veces había que facer unha contratación, un contrato menor, que eles entendían que había que facer un contrato en aberto ou outro tipo de contratación, e aí está a diferencia. Pero nós, antes de contratar un servicio, facíamos un RC. E entonces había crédito. Este servicio está contratado e non hai ese RC feito porque non hai cartos na partida. Despois, a min sí que me sorprende que non haxa un informe de contratación aquí. A ver, o procedimento de contratación é moi complexo porque, aínda que ás veces, como este caso, se empezou moito antes, dentro do proceso de contratación hai unhas baixas ou hai algún tipo de cousas que sí que hai susanar e iso retrasa o noso procedimento. Somos plenamente conscientes de que iso pode suceder. Pero, si neste caso, bueno, pois foi unha das causantes de que isto non chegara en plazo, como justificamos este contrato menor, adelantar este contrato menor unha vez adxudicado e a mesma empresa. Entón, sí que boto de menos ese informe da técnica de contratación un pouco avalando isto. Aquí estamos tamén incursos nunha subvención europea, o EDUSI, que no seu protocolo de actuacións nos exixe para os contratos menores 5 orzamentos. Mínimo 3, cando non haxa das empresas, motivando a justificación de por que non se meten máis orzamentos. Neste expediente hai un solo orzamento que se emite, ou se remite, perdón, por correo electrónico á concejala da área de servicios sociais e fanlle un corta-pega, poñenllo a señora concejala de Facenda a firmar na súa memoria e iso é o que contén a súa memoria. Entón, sí que me sorprende. Tamén me sorprende que no orzamento xa poñan o número de conta, porque eu nos orzamentos nunca vin poñer números de conta, pero neste sí que haxa. Polo demais, nesta primeira intervención, nada máis que aportar. Moitas grazas. Ten a palabra a Tenente Alcalde. Bueno, vamos a ver este expediente con detalle e, bueno, ainda que vou empezar por dirixíndome a portavoz de Compromiso, porque teño que lle agradecer
o recoñecemento que ela fai da normativa en contratación, cousa que os demais portavoces, partindo de que si a coñecen, pois fan caso omiso. Este expediente se trae aquí porque nos encontramos, que ahora voulle a detallar, cunha situación que, por responsabilidade e incumprimento da normativa, chegamos hasta aquí. Vostede, Alba, eu non son quen para darlle recomendacións a ninguén, e moito menos a vostede, pero si lle diría, en política fai falta varias características, pero unha delas é a prudencia. Entonces, comentarios que vostede lanzou denotan, perdónenme así, denotan unha falta de coñecemento, e lle recomendo que se deixe asesorar ou que pregunte aos seus compañeiros, porque fundamentacións que usted puxo na prensa pois estánlle fora de lugar. Mire, voulle aportar un cronograma da responsable do DUSI, que era onde estaba incorporado este expediente. Este expediente do Concilia, que é o 778, comeza o 5 de marzo deste ano, con informe técnico de insuficiencia de medios. Aquí comeza o expediente. E vou a saltar xa, porque son todos trámites, aquí se recollen distintas datas, e voulle xa pasar, porque non procede, non porque non sexa importante, senón porque, bueno, dedicarlle un tempo a detallarlle o que foi ocurrindo ao longo destes meses, pois creo que vai a quedar moi resumido na lectura que lle vou a facer das últimas actas. Unha das actas e da que parto é a acta número 4, que é do 12 de junio, cando vostedes estaban gobernando. No punto terceiro desta acta pon: se procederá a la apertura del sobre 3 de ofertas económicas una vez que esté constituida la nueva corporación. Cando se constitueu a nova corporación? Lle pregunto. A resposta a saben a vostedes igual que a sabemos nós, cando se constitueu a nova corporación. Na acta número 5, que foi a continuación a número 4, é do 24 do 6. É a primeira mesa de contratación a cal preside este novo goberno. Nesa acta fai constar que pode ser considerada anormalmente baja unha da proposta que salía desa mesa de contratación, co cual hai que dar un máximo de 3 días hábiles para que justifique esa oferta. Explícome eu, e pregúntolle a vostedes, como xa se adelantaban vostedes dando unha data de inicio do Concilia a 19 de junio. Presumiblemente, ou ustedes descoñecían ou iban a non cumplir a lei de contratación. Si me equivoque, corríxame, pero eu teño as actas aquí. Acta número 6, do 28 de junio. La mesa de contratación por unanimidad de sus asistentes acuerda asumir el informe por un técnico desta casa, que non o vou a mencionar por respeto. E aproveito tamén a decir, falando de técnicos, que benvido o momento en que se empeza a falar dos técnicos dos servicios sociales desta casa. De verdad que me satisface que se reconozcan os técnicos desa área, cousa que hasta este momento non era así. Continúe. Punto primeiro da acta número 6 do 28 de junio. Asumir el informe y no aceptar la justificación de la baja. 28 de junio. Y segundo punto, que se efectúe requerimiento de documentación a la empresa Avillarda para que en un plazo máximo de 10 días. Vanme a explicar? Sí, estamos en plazo a 19 de junio para facer esa adjudicación e empezar co programa como estaba previsto, como ustedes querrían e como nós tamén. Sobre todo priorizando os trastornos que lle ocasionamos e do que somos coñecedores a moitas das familias que estaban anotados para empezar. Acta número 7, de fecha 11 de julio. Revisada la documentación presentada por los miembros de la mesa y de conformidad con lo establecido,
La mesa de contratación por unanimidad de sus asistentes formula propuesta de adjudicación a favor de Avillarda. Correcto. Aquí aceptamos a documentación e facemos a proposta. Vale, hasta aí, correcto. Poderíamos facer o venres pasado, o día 11, xa esa adjudicación a empezar o 15 dentro do programa Concilia con fondos DUSI. Sí, claro, pero a Lei de Contratación establece que para contratos superiores a 100.000 euros, como é o caso, debemos de dar 15 días por si hai reclamación especial. E aí nos encontramos. 11 de julio e 15 era luns. Deberíamos xa de empezar. Cal foi a decisión? A decisión que sempre se priorizou a atención ás familias? Pois buscar esta alternativa para poder dar o luns en un espacio corto de horas, porque estábamos o venres ás 3 da tarde, e desto o poden corroborar os técnicos de habilitación nacional, que decisión tomábamos, que non foi unha decisión política. E a decisión política foi, desde o primeiro momento, darlle resposta e solución ás familias. Por iso se optou por esta vía. E por que se decideu con esta empresa, previo consultar con eles se estaban en condicións de prestar o servicio, única e exclusivamente porque, en previsión xa desta adjudicación que sabíamos que recaería sobre esta empresa, é o máis probable, todo nos conduce a pensar que así será, para evitar unha diferencia de identificación de persoas hacia os nenos que están asistindo a Concilia. Se esta empresa xa empezaba a traballar cos correspondentes auxiliares e cos correspondentes monitores xa o día 15, cando fagamos a adjudicación definitiva, van ser as mesmas persoas de referencia para os nenos e para as familias. Por iso foi esa decisión de facelo xa directamente con Avillarda. E mire, non quixamos facer leña desta, non lle vou a chamar responsabilidade, senón responsabilidade de cumprimento da normativa, porque nos tocou a nós. Pero ustedes, demostrando un mínimo de responsabilidade, atoparíanse ca mesma situación do mesmo problema que nos encontramos nós neste momento. E foron vostedes que lanzaron incluso mensaxes un pouco atrevidos de que como se este goberno quería favorecer a unha determinada empresa en detrimento de outras, así constan mensaxes que ustedes colgaron nas redes. E foron vostedes que nos lanzaron, porque nós, a primeira comunicación que lle fixemos ás familias foi darlle unha mensaxe comunicándolle o problema do que nos encontrábamos, pedíndolle disculpas e que trataríamos de buscar a solución o antes posible. Non nos mencionamos a ninguén, nin a ningún grupo político en esa mensaxe que lanzamos ás familias. Primeiro lanzamos unha mensaxe ás familias polos canales de comunicación que tiñamos con cada un deles. A posterior, ao día seguinte, sacamos unha nota de prensa para dalo en coñecemento público. Pero os primeiros informados foron as familias. Vostedes e vostede, Alba, foi quen lanzou esa mensaxe un pouco... Por iso lle pido, non, faga vostede o que considere. Faga vostede o que considere, que xa lle dixen antes e reitero. Eu non son quen para darlle consellos a ninguén e menos a vostede, faltaría máis. Pero si lle pido un pouquiño de prudencia e non lance comentarios que poden resultar mínimamente, xa non digo peligrosos, pero molestos sí, e molestos hacia a miña persona, yo recoñezo. No mensaxe ou polo menos no autor. Bueno, despois no seu turno, no turno do seu grupo pode intervir como queira e decir o que queira. Entonces, a demora está xustificada. Decía o señor Cristóbal que pedirán a documentación. Non fai falta que a pidan, señor Cristóbal. Toda a documentación desde este momento a teñen a súa disposición, poden a comprobar e poden ver o que necesiten. Eu quero ter a miña disposición desde o momento que se convoca o pleno como marca a lei, non unha semana despois.
Pero senón de que veño a falar eu aquí. Usted apuntaba, Cristóbal, que pedirían información a que queira, pero ya facilitamos, porque a documentación é a que lle estou describindo aquí, e das actas traigo fotocopia, pero incluso están todas no expediente. E que máis lle podemos decir? Que o servizo arrancou, generando, somos coñecedores, trastornos a varias familias pois renunciaron porque xa habían buscado solucións, o comparto perfectamente como nai que son, e se me topo nesa situación houbera feito exactamente o mismo, pero que está funcionando e que está funcionando ben, que iso é o obxectivo. Unha vez que se remate o plazo que mo mencionei anteriormente, si pasará xa a cubrirse con fondos DUSI, prevemos que sexa xa na primeira semana de agosto e todos felices e todo en orden. Pero, desde logo, que nin intentamos, nin queremos cometer ningunha imprudencia, nin e menos irresponsabilidade nesta materia. Queren facer algunha intervención? A ver, eu alegro-me que vostede este feliz e contenta, como di, non? E eu neste tema, insisto, nin polemicei e prioricei, como dixen, que se preste o servizo ás familias, que sí que me alegro que vostede admita que o retraso implicou que se tiveran que buscar a vida varias, vale? E, polo tanto, o servizo non se preste a quen o precisaba en algúns dos casos. Eu fixe unha pregunta que sigo sin entendela. Como é posible que se preste un servizo que require de contratación sin partida? Pois traerémolo aquí como facían vostedes. Non, eu nunca fixen tal cousa, vale? Nunca, porque nunca, xa non é que quixeron non, é que nunca me deixaron facer tal cousa aquí os técnicos, afortunadamente. Nunca. E como digo isto, digo, hai un novo criterio de contratación que eu tamén descoñezo, estou aprendendo moito neste pleno, que é, da igual que se poda superar para ser contrato menor ou non, porque o novo criterio de contratación, que vou no buscar a ver onde existe, é para que os nenos, os seus monitores e auxiliares sexan os mesmos, contratamos os mesmos. É o que vostede dixo. Entón, bueno, pois un novo criterio que temos aquí, pois é un proceso de contratación e que, vamos, dígame vostede, que nos aquí nos pedíamos 3, 5, non sei cantos orzamentos, tiñamos que ter RC, expediente, etcétera. E outro resulta que inician un servizo sin ningún tipo de xustificación a hora de publicitalo, a hora de orzamentalo, a hora, obviamente, de conseguir unha, digamos, un financiamento máis acorde, pedindo e transparencia, pedindo máis que un orzamento, non? E non sei, a verdade é que me dá a sensación que volvemos aos anos 80, onde aquí isto era tócame roque, non? Entón, non sei, é unha sensación que desde logo a mí non me aporta, insisto, ningún tipo de transparencia, respeto, e me sorprende, admito, que valga todo agora, non? Moitas gracias, turno para o Partido Socialista. Bueno, brevemente, eu sigo sin entender, porque a iso concreto non se contestou, como se pode iniciar unha actividade, o sea, un contrato que logo se fará cando sea, se fai, unha maneira que sea, sin consignación orzamentaria, e esa actividade se este desenvolvendo tranquilamente xa desde hai uns días, e sin que haxa, o parece ser, polo que parece ser, ningún tipo de reparo a esas actuacións. Desde logo, pareceme moi raro, pero, bueno, despois do rapapolvo que votou a vostede no último pleno o señor alcalde respecto dos reparos, dicindo que ia pasar olímpicamente deles, pois entendo que a mellor xa non nos faga, ainda que deba facerlos, porque xa sabe onde van a parar. Que si aproveitaría para defender as políticas de conciliación do goberno anterior, que multiplicaron as plazas
con respecto ao Partido Popular, que puxo en marcha a Escola de Verán con comedor, onde os 2/3 dos nenos e nenas viñan de familias con escasos recursos, e fixos, ademais, en momentos de necesidade, cando a Consellería de Educación tiña abandonados estes rapaces. Tamén lles diría que o Goberno Central ven denunciar o orzamento para apoiar estas iniciativas e que se reclame á Xunta oportunamente o que lle toca para a limpa. Nada máis. Moitas gracias. Turno para o compromiso. Podo... Sí. Ben. Vale. Primeiro, bueno, isto é por alusións ás concelleiras que me eludiron. O grito no ceo puxeno porque, ao igual que outras familias, moitas chamaron a min, ao mellor a vostedes por non as chamaron, pero a min sí, avisáronos o venres á tarde, que estábamos aquí nun pleno, a través dunha mensaxe de texto, de que o servicio non iba a comezar, e o servicio comezaba o luns ás 8 da mañán. Vale, avísanos o venres á tarde por unha mensaxe de texto de que o lunes non podemos deixar os nosos fillos ás 8 da mañán no servicio... Ben, pois, entonces entenderame. O que máis me molesta é que digan que poño o grito no ceo, porque seguramente vostede na casa tamén o puxo. Vale? Entonces non sei por que non entende a miña posición. Eu simplemente o fixen público. Vale? Vostede ao mellor non porque non lle convén ou porque non lle interesa, pero tamén poñería o grito no ceo na súa casa. Entonces eu puxeno na miña e puxeno públicamente. Como algunhas aluden ao meu coñecemento, pois dicirlle que algunhas cousas aprendense, hai outras cousas que non se aprenden na vida. E creo que non é necesario estar 30 anos en política para entender pois este tipo de cousas. Non lle vexo máis dificultade, é verdad. Si son coñecedores dos problemas que lle ocasionaron ás familias e si sabían que o servicio non iba a poder comezar con normalidade, eu creo que se o sabían antes do viernes ás 5 da tarde, podían haber avisado. E a través dunha mensaxe de texto que tampouco poñía se era para un día ou se era previsible que faltara ese servicio 15 días. Vale, eu podo entender que haxa moitos problemas técnicos e iso é totalmente entendible. Agora, as formas son outra cousa totalmente distinta. Vale, baixo o meu punto de vista. E recordo que o proceso xa estaba iniciado, que sí que pode haber problemas, igual que os podría haber noutro goberno, pero tocouvos a vós, igual que vos toca a vós, pois cobrar os soldos que cobrades, entonces pois teredes que solucionar os nosos problemas aos cidadáns, porque senón non todo é bonito, non todo, digo eu, se o cobramos, se o bo o cobramos, pois para o malo tamén hai que darlle solucións, e a quen llas temos que pedir a oposición e aos cidadáns é ao goberno. Nada máis. Moitas gracias. Turno para compromiso. Bo día. Bueno, ben. Non vou reiterar argumentos, eu creo que foi suficientemente explicado, porque creo que coincidimos os tres grupos da oposición, no que estamos francamente sorprendidos do procedimento para esta cuestión, entendendo que é necesario que buscar sempre todos os recovecos legais posibles para poder dar un servicio tan importante como Concilia. Ata aí estou absolutamente de acordo. Ademais, sabe o señor interventor que eu teño especial respeto polo seu traballo e que non o vou poñer nunca en dúbida, pero sí debo decir que estou francamente sorprendido de que se admitan determinado tipo de cuestións que ao goberno anterior, seguramente con un criterio baseado na legalidade, non se lle admitía. E como sei da súa seriedade e como sei do seu criterio firme, supoño que ten que haber unha explicación máis lóxica da que se deu aquí para poder acceder a este tipo de cuestión. Polo tanto, nunca vou poñer en tela de suizo o traballo da intervención desta casa. Señora concelleira de Servicios Sociais, ou señora tenente alcalde, se prefire, eu que teño a maior máis experiencia que o 80% do seu grupo actual, tamén lle aconsello a vostede que a prudencia debe ser bilateral. Eu creo que tamén vostede, con un determinado tipo de afirmacións, e non vou exercer de abogado de diaño, que lle fixo a concelleira do Partido Socialista, debería ter un puntiño menos de prepotencia, se mo permite. E tamén un poquinho máis de prudencia, tamén, se mo permite. Eu li declaracións súas que, na liña dos últimos días, dos últimos tempos, incluso chegáronnos a decir que por culpa do anterior goberno non estaba iniciado o expediente ata para a festa dos maiores, que imos sobrados máis que
en plazo, cando chegamos ao noso goberno, non había tampouco absolutamente nada, e organizouse o primeiro ano en Casa Pablo sin absolutamente ningún problema. Pero como vexo que vai ser a liña dos próximos anos, eu tamén lle recomendo prudencia, e cando digan á prensa que a empresa que vostedes Por favor, porque, sí, mire, se cada vez que quero falar eu co secretario ou co tenente alcalde pois paran a intervención, pois dou por sentado que non teño máis nada que falar, porque eu vou estar falando con ela ou co secretario ou co interventor cando estimo oportuno, non é por faltarlles o respeto, simplemente que é normal que un concelleiro fale con outro. Vostede máis eu, que somos xente querente, sabe aquelo do libre albedrío, déixeme escoller a mí, se é tan amable. Señora concelleira, decir en prensa a empresa que vostedes escolleron, eu creo que é intentar enganar a ciudadanía. A min isto sí que me molesta. Vostede, que ten experiencia máis que de sobra, sabe que unha mesa de contratación, despois dos pliegos feitos, hai unha xefa de contratación, hai un interventor, hai un secretario, hai técnicos, hai unha presidencia da mesa de contratación, que ben pode ser o alcalde, ben pode delegala, hai un señor ali con un ordenador, seguramente o señor Facal, que llevan dando os datos, vai nos meter nun ordenador, e se sale unha baixa temeraria, pois hai un procedimento legal para superar esa baixa temeraria buscando documentación, pero non diga isto de a empresa que vostedes escolleron. É unha mesa de contratación, evidentemente. Pásanos a nós e pásalles a vostedes. E é cansino escoitar todos os días nos periódicos como vostedes pretenden que un tema como Concilia tan importante e que creo que debería estar por riba do debate político, porque afecta a familias, afecta a nenos, que esteamos intentando decir non é que o goberno anterior non facía os seus deberes e, polo tanto, iban deixar tirados aos nenos e as nenas. E vostede sabe que iso non é certo. E seguramente a concelleira do Partido Socialista, como é nai, tivo un impulso absolutamente lóxico e respetable de pedir que estaba pasando con este tema, como fai calquera pai ou calquera nai nesta situación, pero que cansino é que rapidamente se diga que é por culpa da mala xestión do goberno anterior cando é radicalmente falso. E a miña recomendación cara a vostede é que utilice a política para cuestións máis importantes e non tan por iso. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra a tenente alcalde. As respostas... Así o recollo con todo o respeto e vou a facer unha exposición en conxunto. Aquí non se lanzou ningunha mensaxe preocupante hacia nadie. Díxono antes, díxono na miña intervención. A primeira mensaxe que se lanzou foi de disculpas ás familias e anticipándolle o que iba a ocurrir. Que en Abreu esta línea de debate que recaeu a maior preocupación foron vostedes, foi o Partido Popular, perdón, o Partido Socialista. A mensaxe do Partido Popular foi esperanzadora e de pedir disculpas porque éramos coñecedores dos trastornos que lle estábamos generando ás familias. Entonces, dito isto de que a prioridade son as familias, descoñezo, ou vou a decir que descoñezo o que usted pretendía, Alba, como integrante do Partido Socialista. Desde logo aquí a prioridade foron as familias desde ese momento e non nos vamos a saltar o que establece o proceso de contratación. E o que se tratou foi de buscar unha solución o máis áxil para a atención das familias e que esas familias atendidas por unhos monitores que tiveran continuidade no momento en que xa resultara adjudicada a empresa definitivamente. E, dito isto, non hai máis nada que aclararlle e, como lle dixen antes ao señor Cristóbal, e o digo en xeral a todos, que a documentación está á súa disposición do que queiran ver, preguntar, que seguramente, se ese día vostede houbera chamado e preguntado o que pasaba, houbera yo dito xa, telefónicamente ou personalmente véndonos, que sabe que ten esa posibilidade. Sí. O
Señor interventor, ten a palabra. Bueno, ese para aclarar una cosa. Vamos a ver, el criterio de la intervención no ha cambiado. En relación con todos aquellos expedientes donde requiriéndose una contratación previa no se ha seguido, se hace el informe referido al reconocimiento extrajudicial y con el reparo en el momento en el que se va a aprobar la factura. No se ha cambiado ningún criterio. Me ofende esa situación. Moitas gracias. Vamos a votalo. Votos en contra. Votamos primeiro a urgencia, perdón, como quero o secretario. Ausentouse a concelleira de Compromiso por un tema persoal e continuamos o pleno e vamos a votar a urxencia primeiro. Votos en contra da urxencia? Non hai. Abstencións? 2 do Partido Socialista. A favor? O resto. Votamos o fondo do punto. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Partido Socialista e Compromiso. A favor? Partido Popular. Vostede non votou, señor Vilariño? Abstención, perdón. Abstención, Partido Socialista e Bloque. Abstencións Compromiso e Partido Socialista e Bloque. Vamos co punto 3. Punto 3 do orden do día. Modificación de crédito suministro de materias primas para... Perdón, de materiais para bacheo de pistas municipais. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Ben, este expediente, ten moi claro o seu obxectivo, simplemente é contratar o suministro de alquitrán aglomerado en Frío e Zahorra para facer as reparacións de viais municipais. Ben, ten que acudir a modificación de crédito porque a cantidade que había nas arcas non é suficiente para o que se necesita, simplemente isto. Moitas gracias. Turnos de intervención. Bloque Nacionalista Galego. Si nada, non vamos votar a favor, é algo que é necesario, que evidentemente se precisa na brigada. En todo caso, un apuntamento, non? Cantas veces escoitei de vostedes que os desbroces eran un desastre e el bacheo e non sei que, e gustaríame tamén neste tema que me dicían onte que en Camposancos fixeron un desbroce espectacular de malo, por exemplo, e que baixaron o pasar a festa, non? Esta semana. Entón digo que tamén o concelleiro, que é o responsable da materia e que tan crítico foi co anterior goberno nesa materia, faime moita gracia, non? Como entendo que para o bacheo fai falta, nos vamos votar a favor e algo ordinario que hai que ter, efectivamente, e pedir demais para non andar despois con escasez neste material, pero en todo caso non aguantaba de decir isto, non? E empeza ben. Moitas gracias. Ese é por non ter un presuposto, señor Vilariño. Turno para... O desbroce. É por non ter un presuposto aprobado. Bueno, moi brevemente tamén decir que a memoria feita polo Concelleiro de Obras ou supostamente elaborada carece de sinatura físico-digital, pero, supoño que ainda non terá mellor o certificado digital. E, ademais, o que fai é reproducir a memoria técnica, que si é máis importante que este aí. Simplemente, un pouco que se acababa de decir aquí, que non se fagan cousas extrañas, como pasou cos desbroces en Camposancos, ou na Goleta, mellor dito, que de repente había que ir a atender unha urxencia a outra parroquia, parece ser unha urxencia que non debía ser moi total, e deixouse marxinado a Goleta o día da festa. Tamén dicir que a motivación da urxencia e a necesidade da realización de traballos continuos para evitar danos a vehículos e accidentes de tráfico, pois entendo que lle poida valer ao secretario, pero o sentido común irrita bastante. Pero, en todo caso, non hai maior problema porque, ao final, tamén vamos a votar a favor. Si é curioso que na prensa de onte sale que xa adquiriron os materiais. Non sei se iso é certo, porque non estaríamos outra vez ca mesma historia. E, ademais, debía haber 2 por 1 por o precio de 1 porque adquiriron 260 toneladas de gravilla, o que pon nos 2 diarios, cando no expediente están a mitade, ou menos da mitade. Pero, será unha curiosidade, o sea, que coiden tamén os datos cando os dan na prensa, nada máis. Gracias. Turno para Compromiso. Sí, nós, lógicamente, consideramos que é unha necesidade, polo tanto, anunciamos o noso voto a favor e esperemos que bachen todo o que poidan. É un amago que non este en este hemiciclo, iba a decir, en este plenario de Ciudadanos, porque fixeron un recorrido por todos os puntos que había de bacheo
no Concello, que ten pinta que tiñan máis puntos necesarios de bacheo que votos tiveron despois. Se sacasen un voto por cada punto de bacheo, seguramente o mellor estaban en esta corporación. Por tanto, conten o noso apoio e faltaría máis que fai falta bituminos. Moitas gracias, señor Cuña. Ten a palabra o señor Cuñarro. Bos días. Só apuntar unha cousa ao señor Vilariño. Dicirlle que cando eu cheguei aí, que se quere digo onde estaban as máquinas debrozando e bacheando, que non había festas e tardaban en ser hasta o mes de setembro, pero entonces por iso chegamos tarde a Campos Ancos. Pero bueno, non era decisión miña, eu creo que a decisión era do anterior goberno, onde estaban debrozando e bacheando, e non había festas, é dicir, por iso chegamos tarde a Campos Ancos. Vale, síntome mal por haber chegado tarde, pero o motivo foi ese. Moitas gracias, señor Cuñarro. E o tema de bacheo, pois, como é dicir, queremos bachear, e aparte hai outra cousa, que ustedes saben, como a nós, que antes decían que non era urxente por 4 días, pero se ustedes saben por 4 días, por un día chegamos tarde a Campos Ancos. Entonces, polo tal, sí que é urxente este pleno, e no cal, a partir de outubro, ustedes saben, como a min, ou como a calquera de aquí, que non temos personal. Pero agora me estás dicindo que non é urxente. No, antes dixeron que o pleno isto había puntos que non iban urxentes. Señor presidente do pleno, dígalle ao seu concelleiro que isto é gobernar. Xa dixo o pleno. Digo que isto é gobernar. Xa dixo o pleno, gracias. E que unha cousa é falar nas redes sociais, pero cando hai responsabilidades e a veces non chegas aos sitios, fastidia bastante. Agora xa o sabes, fastidia bastante, porque non é por mal. É que a veces non hai medios, non hai posibilidades. E valo notar todos os días estes 4 anos, por desgracia. Moi ben. Señor Cuñarro, termine. Bueno, e nada máis que dicíamos desde que dotábamos das medidas de bacheo para facer a campaña das festas e tratarse de facer o mellor posible. Con este material que vamos a comprar, creo que vamos dotar de chegar a todos os sitios e faceremos o posible para chegar. E nada máis, non tiene máis a que dicir. Moitas gracias. Eu creo que está suficientemente debatido. Se lles parece, non hai ningún segundo turno. Si, nada máis 5 segundos. Nada máis, si, nada máis. É que nós non intervimos na segunda. No, simplemente para decirle ao concelleiro do rural que non é que non chegarades a tempo. Chegastes a tempo, o problema foi que marchastes. Deixando o traballo a medias, marchastes. A tempo chegastes, así que corrixe a información. E onde se estuvo nese intermedio? No. Festas familiares, máis bien. Festas familiares, máis bien. Estaba relativamente cerca da miña casa. Moi ben. Pois vamos a votalo. Votamos a urxencia. Votos en contra da urxencia. Non hai. Abstencións. Partido Socialista. A favor. Bloque Nacionalista. O Bloque Nacionalista, Compromiso e o Partido Popular. Vamos co punto seguinte, o punto 4. Perdona. Votamos o fondo. Votamos a urxencia. Entón, votamos o fondo. Votamos o fondo, votos en contra, non hai. Abstencións, non hai. A favor, unanimidade. Vamos co punto 4, expediente de modificación de crédito, reedificación de crédito, servicio de limpeza de centros educativos do Concello de Lalín. Ten a palabra a concelleira da Facenda, señora Raquel. Ben, esta modificación de crédito serve para aumentar a cantidad de cartas para sacar a concurso a limpeza dos centros escolares e das garderías do noso Concello. O orzamento máximo no que se licitará o novo concurso, pois, xa co anterior vai a rematar o próximo setembro, ten que subir esta cantidade, tal e como indica o informe técnico dos técnicos, e con este expediente o que intentamos é atender este requerimento. Moitas gracias. Turnos de intervención, Bloque Nacionalista Galego. Non hai, perdón. Partido Socialista. É o punto 4. Os anos escolares. Sempre foi así.
A limpeza sempre se contratou por curso escolar. Desde hai moitos anos, o curso escolar. Bueno, vamos a ver. Un momento, vamos a ver. La consignación presupuestaria es por la estimación de lo que puede suponer el mayor gasto de aquí hasta el 31 de diciembre. Actualmente, hasta el 31 de diciembre. Actualmente está prorrogado el presupuesto hasta el 31 de diciembre con los importes del contrato anterior. Entonces, los 15.000 euros es 3 meses, la estimación de 3 meses por la diferencia entre lo que tenemos consignado al 31 de diciembre y lo que podría suponer el nuevo contrato que entre en vigor en este año. Yo creo que ni siquiera van a ser 3 meses, que a lo mejor van a ser o 2 o 1. Lo más probable, 1, nada más. Moitas gracias. Aclarado ese tema. Máis cousas. Moitas grazas. Turno para compromiso? Non hai. A concelleira de Educación ten a palabra. Eva. Bos días. Como xa aclarou o interventor, o que acontece é que este contrato finaliza en setembro, e o que pasa é que non chegamos xa a tempo, con lo cual hai que facer como unha prórroga do anterior, e logo entraría este, entón hai que facer o cambio. Entón faise a aproximación do que se gastará ata decembro, pero realmente o pliego é ata setembro. Aínda que agora a partida orzamentaria é hasta que se modifica é hasta decembro, o pliego cubriría todo o curso escolar. A ese aumento, en canto que nos apuntan, de todos xeitos, a mí o que me comentan os técnicos é que xa está feito un pouco a alza prevendo ese tipo de cuestións, e en función de como salga despois o período de contratación iremos vendo. Dicirlles que, como pasa con outras moitas cousas, este concurso tiña que estar en marcha dende fai xa un tempo e, como lles comentaba no inicio, non vai a dar comezo en setembro. Por iso, esa prórroga, porque estaríamos sin o contrato. Moitas grazas. Vamos a votalo entón, ou hai algunha aclaración? Hai algo que aclarar? Non. Votamos entonces. Votamos en primeiro lugar a urxencia. Votos en contra da urxencia? Non hai. Abstencións? A urxencia. Abstencións o Partido Socialista? A favor? O resto. Partido Popular, Compromiso e Bloque Nacionalista Galego. Vamos a votar o fondo. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Non hai. A favor? Unanimidade. Imos co punto 5. Expediente de modificación de créditos, protocolo de intencións, colaboración co Centro Comercial Aberto, Asociación de Empresarios do Deza. Ten a palabra a concelleira da Facenda. Ben, con este expediente, o único que queremos facer cumprir un compromiso da Corporación Municipal anterior, coa patronal alinense co Centro Comercial Aberto. Os motivos polo que se entregan estas axudas, pois creo que xa os coñecen perfectamente os partidos da oposición, porque xurden dun protocolo de intencións aprobado e decretado polo anterior alcalde Rafael Cuiña. De feito, 2 días antes das eleccións, concretamente o 24 de maio, o alcalde asinaba un decreto de 6 cláusulas cas cantidades anteditas que decía do seguinte xeito:
aprobar o protocolo de intencións de colaboración entre o Concello de Lalín e o Centro Comercial Aberto, que consta de 6 cláusulas, asumindo os compromisos e obrigas que nel constan para o Concello de Lalín. Sobre a urxencia, simplemente dicirlles que o metemos nestes plenos extraordinarios, seguindo a celeridade que o anterior alcalde tivo ao diligencialo e ao asinar o decreto de protocolo de intencións 2 días antes das eleccións. E, ademais, engadir que un dos partidos do anterior goberno recoñeceu que firmou este protocolo para dar seguridade á empresa de vixiancia do polígono e que este partido recoñeceu que levaba 18 meses sen cobrar. Por elo queremos que esta empresa cobre o antes posible e máis imitando un protocolo que xa está asinado. Moitas gracias. Turno de intervención, Bloque Nacionalista Galego. A ver, eu partindo do meu especial afecto a varias xente da directiva da EDE, nomeadamente o seu presidente, co que eu me entendín perfectamente estes anos e supoño que non terán queixa, e partindo diso, para que non se utilice, a ver, non se pode ter tanto morro. Cando eu me refería a que hai urxencias administrativas, e eu creo que non queda dúbida no sentido do voto que o BNG fixo hoxe, tamén hai urxencias políticas, non? Díganme vostedes, por iso, gustaríame que o interventor ou o secretario xustificaran aquí, diante de todo o mundo, cal é a urxencia de aprobar isto. De verdade que non son capaz de entendelo. De verdade que non, porque isto non pode vir ao pleno ordinario da semana que ven. Cando, ademais, eu insisto, estou de acordo con que isto se faga, é un compromiso, pero un compromiso que tamén non é cuestión de 2 días ou dun partido ou de outra cuestión, de que isto, por exemplo, tamén se modificaron, isto levase traballado no anterior goberno, por exemplo, o que falamos de seguridade, levase traballado e non era posible facelo por parte, non? Eu, persoalmente, ademais, levei este tema no tema de intervención e non estaba feito do ano pasado porque non se lle vía forma posible e intentamos de distintas formas de efectivizar iso. No presente ano desbloqueouse a situación e aí se chegou a ese compromiso de cumprir. Eu, como digo isto, tamén digo o seguinte, polo menos o que fala, e parecía importante aportar esa cantidade para pagar parte da seguridade por unha cuestión de defensa de postos de traballo respecto da empresa que o fai. O digo nítidamente, claramente, e agardo que se me recolla isto. Pero tamén digo, como dixen no seu momento, que penso que non é necesario, en absoluto, que o Concello de Lalín teña que gastar en seguridade para os inmobles que ali ten. Por lo tanto, entendo que ten que ser unha cuestión puntual e unha cuestión que, cando teña viabilidade, esos cartos públicos sexan invertidos noutras cuestións que eu entendo moitísimo máis prioritarias. Eso, punto 1, expreseino cando era concelleiro, e o sigo expresando exactamente igual. E insisto, o acordo, ademais, é un acordo que non se efectivizou a parte do ano pasado, non é que haxa atrasos porque este goberno, porque se di así, parece que este goberno non o quería facer. Hai atrasos o ano pasado porque, evidentemente, o convenio que nos asinamos o ano anterior máis, non se podía repetir, e o ano pasado aquí non había forma administrativa de facelo. Incluso se miraron varias, como pode ser a aportación que a Diputación, lembro meu, de falar co interventor ese respeto de traer a proposta da Diputación, e este ano pois hai forma, nos alegramos, e efectivamente vostedes o que traen aquí é o compromiso que este goberno tiña. E eu vou manter exactamente a mesma postura que mantiña no goberno respecto ao que vou dicir agora, que é: eu entendo que hai que colaborar, para mí non ten ningún tipo de debate coa ED, o máximo posible, que sexa unha asociación potente, unha asociación apolítica, unha asociación que non cumpla ningún interés. Eu nesto, como digo unha cousa tamén, quedo alucinado
coas declaracións que fixo despois das eleccións, non me gustaron en absoluto porque penso que minten. E como digo isto, digo o que decía no goberno do que eu formei parte, que as actividades da EDE teñen que ser para todo o mundo. Que quero dicir con isto? Que o Concello aporte, que son cartos de todos os veciños e veciñas, esas actividades teñen que ter ese carácter. As que fagan con recursos propios poden facelas para os seus socios, pero eu entendo que ese tipo de actividades, vale, ese tipo de actividades que pagamos cos cartos de todo o mundo, de todos os veciños e veciñas, teñen que ir dirixidas a toda a hostelería, teñen que ir dirixidas a todo o comercio, sexan socios ou non. Eu isto que penso, desde fai anos, así o trasladaba antes e así o traslado exactamente agora. Non entendo que o Concello faga aportacións espectaculares como é esta, vale? Quero dicir, o goberno anterior, máis que nunca, por iso non me pareceron de recibo para nada as declaracións que vin despois das eleccións. Este goberno fixo as aportacións que ningún goberno anterior fixo anteriormente, e penso que esos cartos, que son de todos e todas as veciñas, teñen que ir dirixidos a todos e a todas as veciñas. Por tanto, a todo o sector do comercio, a todo o sector da hostelería ou a quen se dirixan. Non lle vexo sentido senón. E máis, penso que a Concellería de Comercios, o que agora, claro, a Concellería de Comercio é, a ver como digo, non quero ofenderte, pero digo, non pretendo, digo, por iso estou pensando, non pretendo, se quixera ofenderte me sei a 1000 cousas, eso aí non teño dúbida de facelo, pero, como? Non, digo que para iso teño facilidade, non é que seas ti doada, pero, que tamén, pero digo que a cuestión é así. Pero digo que, claro, a Concellería de Comercio de agora é unha concellería satélite, cando menos, non, da EDE, por cuestións evidentes, que a concelleira formaba parte da súa directiva e faltaría máis, sin ningún reproche, todo o contrario, pero dubido de que se faga o que eu estou dicindo, porque ademais ela constame que ten a visión contraria. E eu o que pido é o mesmo que pedía antes. Eu creo que a Concellería de Comercio ten que ter actividade propia, dirixida a todos os comerciantes. A Concellería de Comercio, a de Turismo, ten que ir dirixido a toda a hostalería, non só os que forman parte, e desde logo, insisto, me parece unha asignación moi importante que se dá a EDE, e que sí que era importante que se lle exixira que as actividades pagadas, insisto, con cartos de todos os veciños, foran actividades abertas e non pechadas como son os socios que forman parte. Eu creo que o Concello de Lalín non ten que efectivizar aportacións pechadas para fortalecer ningunha asociación, senón co que ten é que facer actuacións que beneficien o conxunto da noso comercio, da nosa hostelería, e que ademais boa falta lle fai. Moitas grazas. Ten a palabra o Partido Socialista. Moitas gracias. Turno para Compromiso. Ben, relatou ben a Concelleira de Facenda o porqué do protocolo e tamén fixo referencia o señor Vilariño, concelleiro do BNG,
ao que lle pareceron as manifestacións do presidente da EDE despois das eleccións, e eu, polo ben do pobo de Lalín, do que fun o seu alcalde, prefiro non opinar o que opino deste tema. Moitas gracias. Moitas gracias. Turno para a concelleira de Comercio. Karen, ten a palabra. Bos días a todos. A ver, antes que nada, decirvos que isto non para vos debía ser urxente cando fixéstedes 2 días antes das eleccións. Entendo que o era por dúas cousas, porque era urxente ou porque iba con fines electorales. Quero pensar que era porque era urxente. Home, si se firma 2 días antes un convenio de... Podo falar? Non tengo... Si, continúa, por Podo favor. falar? Depois dou un segundo turno de palabra, vale? Claro, despois contestas. Cando se firma 2 días antes das eleccións un convenio de colaboración ca ED, ou é urxente, que o que acabo de decir, ou é con fines electorales. Quero pensar que é urxente, por eso Moi ben, Karen. Se é urxente para vos, é urxente igual para nós, vale? Sabedes perfectamente que había varias cuotas impagadas, entonces entendo que po que paga non ten urxencia, pero por que cobra, claro que ten urxencia, vale? E outra cousa, o da asociación de traballar para os seus socios, señor Vilariño, é a cousa máis normal do mundo, vale? O Concello de Lalín traballa para a xente de Lalín, a ED traballa para os seus socios, que para iso pagan as cuotas. E outra cousiña, as actividades e os cartos que van do Concello de Lalín, os 35.000 euros que van para a dinamización das rúas, que eu sepa, usted cando vai pola rúa non tapa os oídos. Agora pode tapar os ollos para non verme, pero non tapa os oídos. Ou vai cos oídos tapados para non escoitar a música. Oina usted, yo oigo eu que son socia da ED. A noite branca faise para usted, para o seu comercio, en caso de que tuvera, que non é o caso, e faise para min que son socia. Hai actividades, vale, que influyen a todo o mundo. Que eu sepa, o único que facemos para os nosos socios é o sorteo, as rifas do sorteo, que é algo lóxico e normal. Logo as actividades están na rúa para todo o mundo. Non lle decimos aos comercios que pechen en horario habitual, cando vostede sabe perfectamente que o fan a hora que lle dá a gana, normalmente ás 12 da noite. Nunca lle dixemos nada, vale? Porque están no seu dereito. Entón non me diga que estos cartos que gastamos a EDE solamente para os nosos socios, que sería o lóxico, vale? Unha asociación traballa para os seus socios, por eso pagan a súa cuota, vale? Estáse facendo con cartos do Concello, dos que pagamos todos nós, incluídos os socios, vale? Moitas gracias. Segundo turno de intervencións. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Vostede leu algo do protocolo que aquí presenta? E a quen vai dirixido? Karen, por favor. Karen. A quen vai dirixido? Karen. A quen vai dirixido? Despois contestaralle e terá outro turno de intervención. Insisto, a quen vai dirixido? Home, de momento vostede non dá nin quita as palabras. Vale, eu sei que... A ver, siga. De verdade, que vostede non dá nin quita as palabras. Vale, entón, se vostede fai un exercicio de lectura, que eu lle recomendo, que non lle vai facer ningún dano, non teña medo, vai ver que vai dirixido ao comercio, a hostelería, así como se justifica que tal cantidade de cartos e tal aposta que o anterior goberno fixo para dinamizar o comercio e a hostelería vai a unha asociación. Non será nada ofensivo, ainda que vostede se crea rei do mambo, nada ofensivo que o BNG diga que os cartos que son de todos os larinenses podan ir en beneficio de todos os larinenses. Eu creo que hasta aquí, agás vostede, todo o mundo pode entender isto por capacidade intelectual. Por lo tanto, as miñas palabras son claras, e eran antes, e eu penso que non son nada sospeitoso de non axudar a ED no que a mí me tocaba. Vale? Por lo tanto, a min non me meta noutras leis. Vale? Por lo tanto, as miñas palabras son claras, e eu, ademais, non teño ningunha mala palabra cara a directiva da ED en termos como entendo que ten que ser o asociacionismo, menos, evidentemente, o que xa falei antes e non quero perder un segundo niso. Que o BNG pida aquí que o Concello teña actividade propia para o conxunto dos comerciantes e da hostelería non será algo que lle quita a vostede pois o seu a pouca paciencia. Supoño que será algo entendible tamén, non? Que o Concello de Lalín non renuncie a ter programa propio
e políticas propias de comercio e hostelería, por exemplo, será o máis normal do mundo. Co goberno de Lalín, faga a ED e estas indicacións, ademais, a se lle fixeran, noutros casos, a min constame, por os concelleiros da área, de que esas actividades, como son de cartos de todos os veciños, vayan dirixidos ao conxunto, porque senón tamén o que se podía facer, e iso era a filosofía, porque senón tamén o que se podía facer, esos cartos non se lle dan a ED, cartos que son unha decisión política do anterior goberno, por máis que lle dou a vostede, é do anterior goberno, o goberno que vostede preside non lle daban ni moitísimo menos isto, e sei que lle doi, pero, entende, é cuestión, despois vostedes, pois claro, utilizan o vostede con outros fines, non? Pero mire, que este goberno lle fixera indicacións de que fora para o conxunto e en beneficio do conxunto é algo normal. Claro que a ED se debe aos seus socios, faltaría máis, pero tamén este goberno que pode facer ou este concello é que esos cartos os leve directamente á concellaría, verdade? E os faga a concellería. Pero entendíase que era unha forma de apoiar a ED e unha forma perfectamente de colaborar con unha asociación como a ED, pero ao mesmo tempo se pida que vaya en beneficio de todos os comerciantes e do tecido, que ademais, despois, eu sei, a todo o mundo que atopo na rúa que ten unha situación económica difícil, eu lle digo que abra un comercio en Lalín agora, porque sei que desde que vostede, entende, con todo o que nos criticou e todo o que dixo, sei que nestes 4 anos calquer persoa que abra un comercio en Lalín vaise forrar. Só lle digo que non se mate moito a traballar, porque vai ser a panacea, porque con vostede vai ser así polo que vostede indica e todo o que nos criticou. Polo tanto, non se arrogue ningún logro deste convenio. Isto é unha aposta política do anterior goberno, unha aposta política máis valiente, nada sectaria, porque senón, desde logo, esta cantidade tan importante non tería ido. Con debate interno incluído, tamén yo digo, porque ás veces... Como era o debate interno, vostede en que parte estaba? No debate interno de que falábamos antes da falta de sectarismo, porque claro, a ver, que esta persoa está hoxe aquí tamén evidencia o que algunha xente xogaba na ED, non? Quero dicir, e nós ainda así non mirábamos as cores políticas e mirábamos a importancia que a ED tiña para o conxunto do tecido económico no noso concello, e por iso apostábamos por iso, sabendo que da ED, pois evidentemente aí non íbamos a ter un só voto, non? Isto era así, isto é o goberno que había anteriormente, porque algúns, non sei, digo... Pero vamos a ver, señor Vilariño, sexa un pouco serio, se quere. Estou sendo moi serio. Se a directiva da ED a formar a outra xente, é que non é que houbera esta cantidade, nin a cantidade tan ínfima que vostedes tiñan cando gobernaban, e que tería 0. Por tanto, estamos falando da importancia da asociación. Eu son o primeiro que ya recoñezo a ED, son o primeiro que teño moi boa relación, e penso que a ED comigo, no que a mí me correspondía, non creo que teña absolutamente ninguna queixa, ou iso quero pensar, e teño moi boa relación con moitos deles, e a defendo sempre, pero quero dicir, sabíamos, e sabemos, e faltaría máis, teñen todo o dereito, por onde pensan, e iso non quitaba, desde logo, de facer unha aposta que ninguén fixo, e iso é unha forma distinta do que vostede está. Por iso digo que non me gustou nada que despois das eleccións se fixeran as declaracións que se fixeron, porque creo que son terriblemente injustas, porque se está aprobando isto, e vostede sabe, hai facturas impagadas de que? Pero é que non temos obligación como administración local de asinar este convenio nalgúnha data do ano. O que haberá que aprobarlo no ano, pero supoño que ningunha data, hasta vostede, a ver, faga un esforzo por entendelo. Non existe en ningún lado que teñas que asinalo ningunha data, vale? Vostedes contarán orzamentariamente, eu non dubido que xestionen ben os cartos, con esos cartos, e canto antes os teñan, antes dispoñen deles, vale? Tamén era un protocolo de intencións claros respecto ao novo goberno que podía sair, tanto si como vostedes, que saiu de vostedes, como si outros seguiran, non? Por lo tanto, por aí non vaya, porque desde logo evidenciase, non? E facturas impagadas supoño que se referirá ao de seguridade, digo,
quero pensar neso. O de seguridade, se non fora tan atrevida e tan analfabeta a hora de falar, entenderá e se se preocupa. E se non lle pido ao interventor que interveña antes de facer unha acusación tan falsa como acaba de facer, non se fixo ano pasado pola razón que eu lle expliquei. E se non está o interventor para que lle pregunte e lle pido ademais ao interventor que o explique. Se non xa o ano pasado estaría feito, vale? Porque fixemos primeiro un convenio que levou Menda, vale? Despois, que lle explico ao interventor porque os convenios non se poden renovar, xa sei que é difícil de entender para vostede. Segundo, ano pasado non o deixaron facer e este ano encaixouse nesa proposta. Eso é a realidade. E vostede non minta e diga. Por eso me gustaría, lle pido ao interventor que explique, insisto, porque cando nós transmitíamos isto a ED, despois viñan a xunto nós algúns traballadores afectados e o que se lle contaba era outra cousa. Entón eu pido que o interventor explique como foi o tema da seguridade. E eu ademais sigo pensando mesmo sobre a seguridade, que o expresei aquí claramente, vale? Pero pido que explique como foi nos 3 últimos anos o tema da seguridade, para que quede claro e para que quede vostede en evidencia, ademais. Vai terminando, señor Belariño. Partido Socialista, ten a palabra. Eso está moi ben, ten toda a razón do mundo, que foi apasionada porque é ela así. Pero ese é bon, por eso a fichei. Pero eso é bon, por eso a fichei. Para esa área. Turno para Compromiso. Bueno, de verdade que non tiña pensado intervir, o que pasa que cando a un se lle provoca de xeito pouco intelixente, canto menos, porque caladiña o mellor, con determinado tipo de afirmacións, estaba vostede moito mellor, non lle digo máis guapa, porque senón me vai acusar de machista. Mire vostede, señora concelleira, que eu xa sabía que nos iba a dar grandes días de gloria, hoxe o primeiro. Señor presidente do Pleno... Pido respeto para todo o mundo. Aquí naide vai dar días de gloria, que aquí miuras non hai ningún. É unha frase... Algúns ao mellor pensan que son miuras. Eu non creo que haxa ningún miura aquí. Por tanto, aquí non vai haber nin tardes nin mañás de gloria. Cada un que diga o que teña que decir, e punto. É que respete a todo o mundo. Perdón. Señor presidente, isto non usa a palabra, me parece. Señor presidente do Pleno, dúas cousas. Primeiro, decir grandes tardes de gloria non creo que sexa ofensivo en absoluto. Para min, sí. Bueno, pois suba un pouco o listón. Cando unha persoa e vai nos dar grandes tardes de gloria, estálo insultando, estás insultando a súa inteligencia. Se non, non sei iso. Eu teño outro criterio. Polo menos eu creo así. Vale, vostede ten o seu, eu teño o meu. Punto 2, pregolle que lle diga a señora concelleira que faga favor de respetar o turno de palabra, que me escoite, e que determinado tipo de aspavientos e sonidos culturais que os deixe para, non sei, cando tome un café no Rosaleda ou unha subida privada. Isto é o Pleno. Vale, de acordo. O que vou decir, un día o señor presidente da Asociación de Empresarios, por medio de Teresa Varela, pídeme unha reunión. E pídeme que fagamos como última solución, porque efectivamente suscribo todo o que dixo o concelleiro do BNG das dificultades que había para encaixar a cuestión do pago das facturas do Servicio de Seguridade do Polígono, como podíamos encaixalo. Entón, o que nos di o interventor en términos gruesos é que aumentando a subvención á EDE é que despois eses cartos que se aumentan que se poden destinar precisamente a pagar a estes servicios. A min, como tamén moi ben dixo o concelleiro do BNG, preocupábame a cuestión dos postos de traballo destes traballadores. Pídeme o presidente da EDE que vaya a unha reunión no polígono, na sala da UNED, para ter unha reunión cos empresarios. Estaban tamén ali os traballadores de seguridade. Chegamos á cuestión de que se faga un protocolo, entre outras cousas porque me di que el ten asamblea e que ten que justificar precisamente eses cartos e ten que justificar que pasa co impago, entre aspas, ata aquel momento deses meses que non se pagaran os servicios precisamente de seguridade. Co cal, a urxencia era da EDE, non do goberno de Lalín, que podía pagar durante todo o ano eses cartos que tiñan apalabrados. A urxencia era da EDE. E, lóxicamente, interés electoral ningún de beneficiar políticamente a alguén que levaba 4 anos facéndonos fronte política e como arma arroxadiza, eu creo que de outro partido, contra un goberno que lle deu 7 veces máis dos que el defendía. Entón,
ata aquí podíamos chegar. E despois, a cobardía persoal, política, sempre en termos políticos estou falando, de despois de aprobar este protocolo, co cal, hoxe, estamos lle dando esta cantidade de cartos, porque nós imos votar a favor, a EDE de salir unha rolda de prensa poñendo en tela de xuizo o anterior goberno con respecto a esta cuestión, despois de darlle cartos e cartos e cartos como nunca se lle deu durante anos. E é unha propio de cobardes políticos. Entón, señora concelleira de Comercio, o que lle digo é que vostede non ten por que dar as gracias ao goberno anterior da cantidade de cartos multiplicado por 7 que se estiveron dando, ni moitísimo menos. Pero sí respetar, cando menos, o esforzo que se fixo. E contar a verdade, e simplemente con dicir, acordouse en tal data este protocolo que hoxe executamos e será bo para o comercio de Lalín, estaba resolto. Pero non, a vostede gustalle meter o dedo no ollo e decir que se é por unha cuestión de urxencia ou por unha cuestión electoral. O que me faltaba por oír. Eu intentando beneficiar ao señor Lamas. O que me faltaba por oír. Suscribo tamén o que di o señor Vilariño. Eu o resto da directiva da EDE teño todo o respeto e en algúns casos incluso afecto. Non ao presidente da EDE, que creo que intentou xogar estes anos ao que non é. E, polo tanto, decir que este grupo de compromiso, xa o dixo no seu programa electoral, nos próximos anos, ten intención de calquera iniciativa económica de axuda ao comercio, apoiala sempre, tanto da Asociación de Empresarios, que creo que é en pura lógica onde debía estar a inmensa maior parte dos comercios e da hostelería dos negocios de Lalín, se dan as condicións para que se sintan cómodos. E se non se dan as condicións para que se sintan cómodos, teñen todo o dereito, comerciantes, hostaleiros e empresarios, a non estar na Asociación de Empresarios. Antes decía o señor Vilariño que había discusión no goberno en canto a se lle dábamos estas axudas á EDE ou non. Señor presidente do Pleno, porque antes preguntaba onde estaba, eu estaba no que sí, que había que axudar a Asociación de Empresarios. E máis, creo que son o pai da idea de axudalo en esas cantidades. É cuestión da que non me arrepinto. Pero a pesares de todo iso, utilizouse dende a presidencia da EDE durante 4 anos permanentemente como ardid político contra un lexítimo goberno de Lalín. E eu estou falando da presidencia da Asociación de Empresarios. Non estou falando da súa directiva e, por suposto, non estou falando do goberno actual. Ao que non lle estou dicindo nada en esta materia. Pero que quede ben claro para todos que estamos aquí que ata aquí podíamos chegar que eu teña que escoitarlle a unha concelleira que ven da EDE decir que se queremos utilizar políticamente este tema en unhas eleccións, porque algunha discusión tiven no goberno dicindo estálle facendo as beiras a Lamas con todo o que fai contra nós. Mais dunha tivemos. E traguei. E dimoslle pa diante basicamente polos postos de traballo dos traballadores da empresa de seguridade. Moitas gracias. Karen, queres tirar para o cerro eu? Un segundo solo, contestarlle. Delle dúas opcións, colleches a que quixeches, non? Eu dixen, ou foi por urxencia, ou foi por urxencia... Está claro. E vostede o sabe. Como que non é válida ninguna das dúas? Ninguna das dúas. A urxencia era da EDE, non era do... Por favor, o debate, cada un que fale cando lle toque, continue. A urxencia era da EDE, non era do... Aquí hai dúas cousas, vale? Foi o que dixen eu, dúas. Unha, urxencia, porque esta xente necesita os cartos, vos non sabedes da necesidade que hai hoxe en día na EDE, necesita os cartos, hai que pagarlle, e dúas con fines electorales, que dástervos que vos dou a gana. Eu entendo que foi, de feito estou nalvando aquí, porque entendo que foi porque vos pensastes que era urxencia. E dúas, contestarlle ao señor Paco Vilariño, eu non o insultei en ningún momento. Hoxe en día podo ser analfabeta políticamente. Ao mellor mañá sei tanto como vostede, vale? Nada máis. Moitas grazas. Ben, sí, quero o interventor aclarar algo. Bueno, vamos a ver. Básicamente es para aclarar una cosa. Yo cuando llegué aquí, en relación con, se había presentado por AEDE una serie de facturas por servicios de custodia y de vigilancia. Lógicamente, AEDE no es una empresa que tenga por objeto social la prestación de servicios de vigilancia y custodia. Por eso se rechazaron esas facturas. No hay facturas pendientes en el ayuntamiento para pagar a EDEF. Entonces, sí puede llevar a confusión el que parece ser que un año anterior
Se había aceptado una factura como un contrato menor, pero se había puesto la condición de que solo era un año. Tuve yo una reunión con el representante de AEDEZA para explicarle este tema y dije, mira, no podéis facturarle al ayuntamiento, por eso no hay facturas pendientes. Otra cosa es que AEDEZA tenga dentro de sus actividades, pues necesite un servicio de vigilancia y custodia para los miembros, para los socios, lo que sea. Bien, perfecto. Eso es un gasto más. Y por eso se propuso al alcalde este mecanismo, al alcalde anterior, este mecanismo del protocolo de intenciones porque no había crédito. Entonces, ahora se trata de solventar esta situación. Perfecto. Moitas gracias. A mí me gustaría, perdón, a cuestión de orden, despois das palabras do interventor, que rectificara as palabras que tivo a concelleira mentindo descaradamente ao respecto. Bueno, eu creo que é un tema que está suficientemente debatido. Parece que estamos todos de acordo. É dicir, están nos poñendo a caldo, están nos votando todo a favor. Perdón, están votando todos os puntos a favor e están nos poñendo a caldo. Algo falla aquí. Pero, mire, eu remato isto con este punto con dúas cuestións que lle rogaría. Primeiro, naide máis que ninguén, naide menos que ninguén. Eu pido respeto, porque ás veces cando se di eu respétote moito, pero xa non nos está respetando. Esa é unha forma de dicir, sin embargo, porque hoxe, por parte do señor Vilariño, si houve algunhas palabras que a min pareceron ofensivas cara a concelleira, insinuando cousas, e tamén o mesmo por parte do señor Cuña cos temas que nos vai dar tardes ou días de gloria. Eu creo que iso, se é posible, debedelo eliminar do voso vocabulario. E logo, aclarado eso de que pido ese respeto, e máis exixireino, se é o caso, espero que non faga falta. Con respecto á AED, eu entendo o que di o señor Vilariño, pero non o comparto en parte, porque é certo parte do que dixo, pero lóxicamente, outra parte da súa intervención está sesgada. E con respecto ao señor Cuña, direille unha cousa. Mire, cando un mete unha vara nun avespeiro e lle fai así, as avespas salen detrás dun. Normalmente. Eu, polo menos, cando iba cas vacas de neno, e vía un avispeiro que se metía nos turriós, e veía un buratiño así pequeniño, collía unha palliña, e metía ali, collía un centeo dese grande, tiqui, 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 e pois salía correndo, e case sempre algunha picaba unha vaca. A min iba librando, pero algunha vaca das nosas se a picaba. Sabe que ocorreu? Que nada máis chegar aquí, vostede, que a ED non había manifestado ninguna hostilidade contra vostede, montouse unha candidatura porque había seleccións na ED, e vostede pensaba o que pasou. E pensaba que iba as empresas pedindo voto para unha candidatura. Sabe? Non. Sabe vostede. Non mo faga decir aquí, non o quero decir. Iba a todas as empresas, empresa por empresa, pidíndolle, delegaches o voto, por favor, retira a delegación do voto e vai nos votar para nós. Obviamente, iso que ocorreu aquí, politizaron a ED. E non diga, aquí parece que se botan os collos ás escopetas. A ED, cos defeutos que teña, que as virtudes que teña, eu non teño que ser aquí quen defende o señor Lamas. Pero o señor Lamas non se meteu con vostede hasta que vostede se meteu con el. Porque vostede interfireu nas eleccións da ED. Obviamente, levou un repaso, pero interfireu. E iso, obviamente, agriou as condicións. Mire, eu hai asociacións que máis ou menos teñen unha tendencia política. Están vindo a falar todas connosco. Daremoslle máis, daremoslle menos, non sei. Pero asegurolle que atendo a todos por igual. E asegurolle que non vai haber ninguna queixa nese sentido. É a nosa intención. Desde logo, o que non se me ocurre é que cando unha asociación que eu considero que pode ser non do meu cor político ten eleccións, o que non me vou meter en ese vespeiro. E vostedes meteronse desde o goberno e por iso recolleron os froitos que recolleron. Pero a culpa non é de ninguén. Eu asegurolle que o señor Lamas é un magnífico presidente da ED que traballa por a ED, que perde moito tempo do seu que ten para a defensa da ED e que podría o mellor utilizar para os seus intereses persoales que lle furan, desde logo, moito máis rentabilidade. Por lo tanto, eu defendo o señor Lamas e defendo a súa integridade e defendo que queixense vostedes dunha intervención que tuvo despois das eleccións. Tuvo despois das eleccións. Por lo tanto, influeu cero na campaña electoral. Así que vamos a votalo.
Vamos a votalo. Perdón. Sí, non hai problema. Señor Crespo, por alusións. Sí, doulle a palabra. Eu dígolle nas eleccións da EDE. Non, digo nas fábulas sempre é moi coñecido isto. Hai unha antropóloga inglesa que sempre o conta que a veces os chimpancés, cando teñen medo, sempre corren a refuxarse nos orangutáns, incluído o copito de nieve. E unha vez que o orangután considera que o chimpancé xa está preparado ou que non lle sirve aos seus intereses, falla así co brazo e desplaza. Ben, sabe vostede que quen era o máximo fabulador? Como vostede falou de avispeiros, vacas e tal, pois eu remítome a antropólogas moi coñecidas sobre esta cuestión dos... Remítase a Sófocles, que é moito máis operativo. Eu creo que Sófocles... E, sobre todo, é máis listo que os que mencionou vostede. Eu son máis dos... E mire que tiña, que hai anos que ocorreu ese. Pero, sin dúbida... Eu non sei quen dos dous sabera máis de Sófocles, pero eu son máis dos presocráticos. Vamos a votar a urxencia en primeiro lugar. Votos en contra? Estamos votando, señor Vilariño. En contra non hai. Abstencións? Partido Socialista. A favor? Partido Popular. Compromiso e Bloque Nacionalista Galego. Votamos sobre o fondo da cuestión. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Non hai. Por unanimidade. A favor. Unanimidade. Vamos co último punto. Expediente de modificación de crédito bolsas complementarias ao estudio para alumnos do centro do Concello de Lalín. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Ben, con este último expediente que traemos a pleno, suplementamos a partida existente para dotar de crédito necesario o programa de bolsas complementarias ao estudio. Na proposta que vai na documentación hai un erro, porque a partida orzamentaria sería de 19.240 euros. Simplemente, supoño que xa lle entregaron a nova documentación. Explica cal é o erro. Ben, 19.200... Había 5.760 euros. Está corrixido? Moi ben. Intervencións, Bloque Nacionalista Galego. Simplemente a partida vai ser de 25.000 euros. Bueno, perdón. Con esa documentación que os entregan. Sí, mira, vamos a ver. Sí, la diferencia es que inicialmente el crédito inicial eran de 18.000 euros. Entonces, con cargo al presupuesto de este año se atendieron bolsas de estudios del año pasado. Ahora, en la propuesta, en una parte de la documentación se seguía haciendo referencia a los 18.000 euros, posteriormente me aclararon que no, que eran 25.000 euros. Entonces, la diferencia es con lo que queda pendiente actualmente en la partida presupuestaria, que son la cantidad que dijo la señora concejala, 5.000 y pico euros. El total de las bolsas van a ser 25.000 euros. Ben, se incrementa la partida, es un suplemento de crédito, se incrementa por esta cuantía 19. A ver, se pagaron con cargo o presuposto. Sí, claro. 7.000 euros. 7.000 euros máis. Pero que pagaronse bolsas deste ano, foi o que ocorreu por seu desequilibrio. Ten a palabra Bloque Nacionalista Galego, non? Partido Socialista. O que pretendemos, atraemos esta proposta aquí a extraordinaria para poder anticiparnos a sacar a convocatoria, para que ao inicio do curso poder chegar o antes posible cas axudas resoltas, que quizá por cumprimento de plazos haxa que retrasalo un pelín, pero o que queremos é adiantalo o antes posible. Entón, como ben decía o interventor, aquí o que nos atopamos era que con cargo ao exercicio 2019 estaban imputadas as axudas que correspondían ao 2018. O 2018, en principio, debeu haber quedado íntegro nesa partida. Entón, o que hoxe teremos aquí é ese incremento de 18 a 25.000 euros, co cual as axudas este ano vais a facer a convocatoria polo importe dos 25.000 euros.
as bases de requisitos van a ser prácticamente as mesmas. Sí. Claro, porque esa era a partida que estaba inicial, por eso se trae a modificación ahora de 7.000. Sí. Veremos se podemos incrementar un pelín as cuantías, pero as bases de requisitos van a ser as mesmas. Turno para compromiso. Votamos entón, primeira urxencia, votos en contra, non hai, abstencións, Partido Socialista, a favor, Bloque Nacionalista, Galego, Compromiso e Partido Popular. Queda aprobado por maioría. Antes de levantar o pleno, perdón, a segunda votación, que me ten. Votos en contra, non hai, abstencións, non hai, apróbase por unanimidade, perdón. Ben, antes de levantar a sesión, señor Vilariño, simplemente dúas cousas. Recordarlles que, mentre non teñamos orzamentos, vamos ter os plenos os recoñecimentos de crédito extraordinarios que estaban traendo vostedes, solo que en vez de vir os que viñan, van ter que vir os que están todos sin contrato. Por lo tanto, van vir unha... Eu que lles pido é que, se vostedes queren, non teño inconveniente en que a Concelleira de Facenda os vexa con vostedes antes, para que, se queren, pois chegar a algún tipo de pacto ou entente cordial, porque, mire, é que eu cando vexo que hai 1.500.000 euros de facturas, asústome un pouco. E deses van vir moitos. Entón, se ustedes queren... Non, pero quero dicir que asústanse aquí porque, por exemplo, para a empresa do Concilia vamos ter que traer aquí, obviamente, cun reparo de intervención, vamos ter que traer aquí unha factura. Claro que vamos ter que traela, pero como esas moitas, Eu, con todo respeto, eu acepto esas reunións se... Non, a reunión pode... se vostedes queren. Pero digo, se non é por non falar ben de Raquel, non é este o caso. Digo que eu creo que este José Antonio. Digo, porque como tivemos que estar 4 anos con el debatindo este tipo de temas, que veña José Antonio a decirnos o contrario. Ben, a diferencia sabe vostede a cal é. Non é que, en todo caso, irémolo vendo. Eu podo asegurar que como... Mire, vostedes cando chegaron aquí hai 4 anos non habían sido cociñeiros antes que a frailes, e nós sí. Entón, esa é a diferencia. Entón, agora xa sodes frailes vos tamén, ou xa fostes cociñeiros, pero daquelas non erades. Entón, non queremos cometer, digamos, os vosos erros, e, polo tanto, como sei que iso é normal, pois intentaremos debullalo o mellor posible sin facer sangre de ningún lado, porque cando hai ano electoral pasan estas cousas, e sempre pasaron. E o que digo ao contrario, min. Perdón. Eu aseguro que dedicámoslle tempo a outra cousa que non salga mellor, pero que tempo lle dedicamos, aseguro. Unha cousa, son des... Perdón, solo 10 segundos para decir que... Sí, perdona, Cristóbal. Solo 10 segundos para decir que lembrábanme estes días unha entrevista radiofónica de vostede agosto ou setembro de 2015 na que decía que claro, que vostede pensaba seguir de alcalde, que topouse con que non foi e que telo sabido tería gastado todo antes das eleccións porque pensaba que non iba a seguir gobernando. Entendo o que estou dicindo? Sí, e é certo, pero eu dixen eso porque era certo. Que en ano electoral é lógico que cada un intente gastar o máximo que pode. A ver, estou non dicindo porque dixeno e manteño, polo tanto, nada que oxetar eso, pero quero dicir que vai haber unha cantidade inxente e quero que o sepan porque acórdase vostede que na transferencia de poderes díxome máis ou menos 500.000 euros. Sí, pero díxome, as facturas que van vir a partir de agora calculamos 500.000 euros. Oiga, é 3 veces máis. Ora, o que hai que mirar é que onde ustedes gastaban máis, porque hai algún que se leva a palma. Bueno, por máis aparte, a ver, antes de levantar a sesión, decirlles que estamos traballando nun regulamento, a ver, eu creo que é insufrible que os plenos duren tanto, e non lle boto a culpa a vostedes, digo que... A ver, eu estuve, como saben, hai 4 anos na Deputación 6 meses. A actual presidenta, Carmela Silva, fixo un regulamento que nós votamos en contra. Verón, que tiña cousas negativas e cousas positivas. Sobre todo tiña unha cousa positiva, e é que hai menos interrupcións, non hai ninguna,
porque che quita a palabra, dache o tempo que che dá, hai unha pantalla que vai marcando aí ter 5 minutos, pumba, empeza o de conta atrás, acaban os 5 minutos, a presidenta cando está acabando diche vai terminando, cando terminou, termine, e se non terminas, cortaxe a palabra e continúa co outro. Algún, pois, monta o Cristo habitual e sigue falando outro, e se non botas o punto, é punto. A ver, a mí gustaríame que creo que podemos decir o mínimo en menos tempo. E iso, digo, é unha autocrítica, é unha crítica e unha autocrítica. Entón, eu vou a traer un regulamento que ocorre que te quería volo dar con tempo, non me foi posible, entón estou no ultimando, vou este fin de semana a dedicarlle 4 ou 5 horas, o lunes nas comisións formativas vamos meter por urxencia a proposta do regulamento, pero vos védelo e facedeme as suxerencias que queirades e levámoslo ao pleno ou se non deixámoslo para outro pleno seguinte, pero vai. A ver, non ten urxencia, pero por si digo, vai ás comisións formativas por urxencia. Douvos o documento. Se vos lo podo dar o lunes a mañá, xa vos lo dou o lunes a mañá. Ou incluso o domingo pola tarde, se hai que mo mande, xa vos lo mando. Védelo, sugerides o que queirades. Eu creo que é bo para o funcionamento desta casa, é bo para os medios de comunicación, que ás veces xa non esperan nin polos plenos que marchan, como non extraña, cando salimos daqui ás 3. Entón, pois, eu creo que o que quería é dicir o mismo, pero acortar os tempos, se é posible, védelo intentamos, eu vou intentar aprobalo pactando. Sí. É o modelo da Diputación corrixido adaptado a la LIN, porque claro, ali os que hai das propostas de tal non ten nada que ver con isto, é dicir, o tema de planes provinciales e por aí é outra dimensión, non ten nada que ver. Entón, é adaptado, o espírito, a columna vertebral é o da Diputación. Prácticamente, digamos que o 80% é da Diputación. O espírito é acortar os tempos de palabra. Non. O espírito é que non nos pisemos nas intervencións. O espírito é que cada un diga o que lle peta e que sexa o máis respetuoso posible, porque se non miren por internet un pleno de Diputación e xa ven como se actúa ali. Entón, eu creo que eso creo que é bon. Por lo tanto, ese regulamento, se non hai novedade, dareillelo o lunes, pero levámolo no orden do día, do pleno ordinario deste mes, pero se non o temos, digamos, maduro, queda para outro. Eu que quero leválo canto antes, pero polo menos así para outro xa vai seguro. Entón, vai no orden do día, pero se non está maduro, retirámoslo do orden do día e queda para o seguinte pleno. Ese con respecto ao regulamento. E logo, se ustedes queren, eu non teño inconveniente en ter unha reunión con vostedes por o tema do DUSI, porque saben vostedes que o DUSI, a primeira reunión que tivemos con Idón, dixéronos que estaba executado un 3%. Un 3%. Levamos 2 anos de DUSI. Estaba executado o 3%. Co cal, para cumplir a anualidade este ano, temos que ir a fume de carozo. Pero, escoita, temos que ir a fume de carozo. Non habería problema para ir a fume de carozo que podemos chegar. Vamos a ir moi xustos, pero podemos chegar. Pero é un plan moi importante. Despois, eu podo desmenuzar sin ningún problema nunha reunión. Entón, podemos chegar ao porcentaxe deste ano, pero claro, hai outros concellos de España, tamén nos hai que levan como a nós, pero hai outros concellos de España que levan executado o 50%, que ya non lle duse a canda nós. Aquí quixose fraccionar tanto, eso ten ventaxas nun concello que ten moi ben dimensionado o persoal, pero aquí de persoal estamos por aquí, e iso é un problema real, non? Entón, que me estou topando co DUSI? Eu non había ningún problema para darlle para diante todo o que deixaron vostedes, a máis de esa orde. Pero estamos topando cos proxectos que encargaron vostedes e que non foi culpa de vostedes, me refiero na parte económica. Por exemplo, a Avenida Xosé Cuiña mandaron facer un proxecto por 500.000 euros, que é o que ten o DUSI, e ese proxecto vale 3 veces máis. Mandaron facer un proxecto para a calle principal por 500 non sei que mil euros e vale 1.200.000. Entón, cal é o problema? De que non se pode retraer do DUSI da última parte que ainda se pode negociar? Non hai posibilidade. Co cal, para executar eses proxectos, ten que poñer o Concello de fondos propios unha auténtica barbaridade en todos os proxectos. Porque non se había que haber limitado e dito, oiga, usted fagame un proxecto por estes cartos. Bueno, pero, entón, cal é o problema? De que nós, ahora mesmo, temos un problema no rural, cas pistas, e queremos dedicarlle a máxima atención posible. Hai que meter moito aglomerado nas pistas, porque moitas delas non vale a pena nin bachealas. Estamos bacheando algunha que se bachea por aquilo, pero aquí xa toda a pista é un bache. Entón, xa hai que botar aglomerado. Entón, queremos de traer diñeiro. Se metemos
unha cantidade de dinheiro tan grande para o DUSI, resulta que non nos quedan cartos por rural. Entón, eu teño unha proposta, quero falala con vostedes, se lles parece, e creo que podese fazer todo igual, pero non todo nesta fase, facer unha parte e logo outra facela condicionada a, porque mire, realmente é certo que hai remanentes nesta casa, pero saben vostedes que non se poden utilizar na máis con a parte para poder cumplir a regla de gasto. Entón, que ocurre? Non, eu confío en que eso se levante, porque senón nós aquí estamos mortos. Perdóneme, levamos un ano xa con outro goberno e siguen ca mesma. É moi fácil botarlle a culpa a Montoro, pero cando chegaron pudo a ministra desbloquear a lei Montoro. E non o fixo, porque lle convén. Por lo tanto, a ver, agora, se hai goberno, dunha vez, confiemos en que sí, se hai goberno dunha vez que desbloqueen esa lei e que, por ser unha regla de gasto, pois vámola a incumplir, seguro. Entón, a ver que é o que vai a ocurrir con isto, pero non están as cousas fáciles. É dicir, hai certas complicacións e a min gustaríame executar o DUSI e vamos moi xustiños. Temos plazo para o ano que ven, vamos ben, pero a anualidade deste ano vai xusta, porque, concho, pasastes tanto tempo xemendo que non hai forma humana. Mesmo o de la linda arriba fíxose a excavación. Ahora hai que ampliar a excavación, a ver o que dura a ampliación da excavación. Estamos contratando a excavación. Bueno, sí, pero... Claro, pero aí o problema que hai, señor Cuña, é que os proxectos do DUSI van a costar moito máis do que se prevía. E que ocurre? Eso significa modificación de crédito, eso significa un mes e pico, pleno un mes, despois significa outro mes de exposición pública, bueno, 15 días, pero que é un mes, e depois significa que hai que contratar. Entón, o problema... Bueno, por suposto que o vai non saber. Por a miña parte, pois, nada máis, levantamos a sesión. Moitas gracias.